Ben, boas tardes, benvidos e benvidas a todas as persoas que están aquí, a concelleiros e concelleiras. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de maio de 2016. Como primeiro punto no orden do día temos a aprobación de acta de sesión do pleno anterior, no mes de abril. Non sei se algún dos portavoces ou algún dos portavoces que decía algo. Non? Votos a favor? Aprobado. Unha abstención. E pasamos ao segundo punto do orden do día, que é a ratificación dun convenio asinado entre o Concello e a Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Barbanza de Cosmarcos. Un convenio para a cesión dos terreos que van paralelos, que discurren paralelos á ruta de senderismo, que discurre por os terreos desa parroquia, desa Comunidade de Montes, perdón, co objetivo de que podamos acceder ali coa brigada antiincendios, poder limparlos de vegetación e ao mesmo tempo incrementar a superficie disponible do Concello para poder acadar facilmente as 5 hectáreas que obriga o convenio da Xunta para que nos den a axuda, a subvención. Por tanto, non sei se algún dos portavoces que decía algo. Boas tardes a todos e todas. En principio vou decir que sí, que efectivamente vou votar que sí a este convenio, porque me parece que todo o que se desbroce nas vías forestais é bo, o sea, menos para arder, menos para o lume. E non obstante, xa que estamos falando de vías forestais, e precisamente nas rutas de senderismo, vexo que en moitos lugares, o sea, no rural, pois hai moito incivismo. E incivismo, quero decir, que se van botar o que lles sobran das súas propiedades, van a botar ali os camiños. Eu non sei se habría que poñer ao mellor nas zonas onde existen eses vertedeiros de ramas, do que saca a xente das súas propiedades, se había que poñer tamén os letreiros de prohibido verter escombro. A ver, verter no sin pudor, en particulares, ali na área do polígono, o sea, eu continuo, eu digo, máis que nada para que teñades coñecemento. Vale, gracias. Tengo en conta, en todo caso, sempre que se conecta algún, avisar e podemos, en principio, xa retirar coa brigada e se non se pone un cartel porque hai incidente, pues tamén. Por bloque? Sí, boa tarde. Ben, nós tamén vamos votar favorablemente a este convenio e agardemos que efectivamente sexa o que pon aquí nas cláusulas obxecto primeiro, que di que o presente convenio ten por obxecto establecer as bases para fixar un marco de colaboración estável entre o Concello e a Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Barbanza de Cosmarcos. Agardemos que efectivamente sexa non só unha cuestión puntual vinculada a esa subvención e que, polo tanto, a Comunidade de Montes hasta certo punto pois lle faga un favor ao Concello para poder solicitar esa subvención, sino que isto efectivamente sexa a base dunha colaboración non só desta comunidade con esta comunidade, sino co outra. E, polo tanto, nós nos felicitamos que empecemos efectivamente dende o Concello a ter este tipo de colaboracións con entidades tan importantes como son as comunidades de Montes Veciñais en Mancomún, que hai que recordar que tenen, elas xestionan máis do 50% da superficie total deste Concello. Moitas gracias por o Partido Popular. Sí, nós tamén estamos de acordo, simplemente dúas pequenas dudas, non? Porque aí firmas un convenio solamente para a Comunidade de Montes de San Isidro e de Santa Cruz, pois tamén pasa unha ruta por ela. Entón, quería saber un pouco porque non... E outro tema é que, se realmente hai que justificar 5 hectáreas, esos son 50.000 metros cuadrados, unha ruta pode, por lo menos, a esa que firmada o convenio, para limpar pode haber como 8.000 metros cuadrados, se os hai, porque a ruta transcurre casi toda por pistas e camiños de carro que están perfectamente limpos, só hai un pequeno tramo aí subindo aí as piscinas para arriba, un pouco pequeno, e depois arriba no alto de Enxerro, que non hai un cachiño de 300 metros, pero que sí que se pode pasar, pero bueno, podes ampliar un pouco un metro ou así, pero tampouco non é para facer 5 hectáreas de limpeza, non. Na ruta, si non estaríamos limitados, non. Ben, e que non se trata de que as 5 hectáreas sexan solamente nas rutas, son por todo o Concello onde temos propiedades municipais e a maiores, esas son as que nos facilitan chegar a esas 5 hectáreas que as propiedades que ten o Concello dificultaba a súa chegada, por eso temos ese problema, non? E en canto a Santa Cruz tamén dirá, este tiña máis prisa, o de San Isidro, porque San Isidro está conveniado coa Xunta, entonces para desconveniarse coa Xunta precisa ter a ratificación do pleno con nós para desconveniar ese tramo
concreto da ruta, e polo único motivo. No vindeiro pleno virá tamén o de Santa Cruz, para tamén poder limpar esa ruta. Bueno, vos a favor, entonces, ratifícase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do día, pois que é a aprobación inicial dos orzamentos. E ten a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todas, boas tardes. Bueno, pois si traemos, o Goberno trae aquí ao debate do Pleno pois a aprobación inicial deste orzamento que consideramos que é un orzamento realista, que estivemos traballando polo miúdo, intentando pois acertar que as partidas pois estiveran ben, digamos, ben contempladas. É un orzamento que cumple coa legalidade vicente, co principio de estabilidade, coa regla de gasto e co volume de endeudamento permitido. Estamos por debaixo, un 55% frente ao 75% que se podría pois, permitir. Ademais, pois ten en conta e se axusta o plan de axuste que se asinou no 2012 e que ten un período de 10 anos hasta o 2022. Bueno, o estado de ingresos para este exercicio de 2016 é de 6.828.874,21 euros frente a un estado de gastos de 6.805.106 euros con 67 céntimos. Se contempla un superávit de 23.767 que ven polo refinanciamento do préstamo de pago de proveedores e que se utiliza para mellorar pois, o período medio de pago a proveedores. Pasamos, entonces, un pouco a explicar todos os capítulos de ingresos e de gastos, un pouco en términos xerais, ¿no? Para que pois, teñamos todos unha idea xeral das distintas partidas, mellor dito, dos capítulos de ingresos e gastos. No que respecta aos capítulos de ingresos, no capítulo 1 temos os impostos directos. Neste caso que contemplamos pois son os ingresos por o imposto de actividades económicas, o de plusvalía, o IBE e o de tracción mecánica, de vehículos de tracción mecánica. Se contempla pois un ascenso, bueno, os ingresos que comparados co presuposto co orzamento de 2015, pois son 3,5% por encima. Sobre todo, isto ten que ver porque hai unha previsión de aumentar ingresos polo imposto de actividades económicas, que, como sabemos, neste pleno se aprobou hai uns meses que as competencias pasaran de Facenda de inspección, ¿no? Deste imposto pasarán directamente ao Concello, ¿no? Desta maneira, hai un interese especial en recaudar este imposto e entonces, bueno, se prevé un incremento de 50.000 euros. Tamén, no que respecta á plusvalía, o valor dos terrenos no ámbito urbano, que tamén está traballando coa idea de actualizalos e esa plusvalía e tamén se prevé un incremento de 50.000 euros. Con respecto aos impostos indirectos, que teñen que ver coa construcción, impostos por construccións, instalacións, obras, máis ou menos se prevén os mesmos cargos co ano pasado, sobre 100.000 euros, 110.000. Si se prevé no que respecta a tasas e prezos públicos tamén un incremento de 144.000 euros con respecto ao que se ingresou o ano pasado, ou ao exercicio anterior, ou que se presupostaba por ano anterior, perdón. Isto ten que ver que se vai tamén incrementar ou actualizar a tasa por ocupación de bo solo e subsolo ás empresas proveedoras como, por exemplo, a Viacua. Tamén como este ano se fai un prezo público da comida dos maiores, tamén se aparece como un ingreso
nesta partida, neste capítulo. En canto ás transferencias correntes, pois o que se vai ingresar ou se prevé ingresar a través, bueno, aquí as transferencias correntes nos referimos a tributos do Estado, ao Fondo de Cooperación da Xunta e logo as subvencións directas que teñen que ver co gasto corrente. Neste caso, pois, os ingresos están en torno a 2.500.000 euros, tamén unhas 33.000 euros por encima do exercicio anterior, nas previsións. Ingresos patrimoniales, neste caso, estamos falando de os ingresos por o camping, concesións, non? Cafetería, de terras de Chicolino, o parque eólico, piscina, tamén son 74.000 euros previstos. Logo, transferencias de capital, que serían subvencións para investimentos. Aquí, sobre todo, subvencións que veñen a través da Xunta de Galicia ou da Diputación, se prevén 583.000 euros. E, ademais, dentro dos ingresos tamén se contempla pois, o PAI, o plan de aforro e investimento, que, como sabemos, pois aprobamos hai 2 meses, que son 179.000 euros que van a ir directamente á amortización de deuda e que realmente pois, é un préstamo, non? Que ven da Diputación da Coruña. Isto con respecto aos ingresos, que, como comentaba, se prevén uns ingresos de 6.828.874 euros e que son 3,68% menos o exercicio anterior. En cuanto aos gastos, a previsión de gastos, temos que falar do capítulo de persoal. Neste caso, tamén se incrementa o gasto en persoal por varios motivos. Un por un 1%, que se lle sube a todo o persoal do Concello, pois polo coste da vida. Por outro lado, tamén se contempla a paga extraordinaria aos traballadores do Concello, a parte proporcional que se lle debe de 2012. E logo hai tamén un aumento de retribucións a distintas persoal do Concello que aumentou o número de horas, neste caso personal de limpeza, ou a técnica de igualdade, que tamén aumentou o número de horas e, polo tanto, as súas retribucións son maiores. Tamén se contempla o cambio do posto de arquitecto que estaba no grupo, de arquitecto técnico a arquitecto superior, que se orzamenta en 6 meses, e tamén o posto de tesoureiro, que esperamos se poida cubrir nos últimos 3 meses do ano. Por lo tanto, todo isto dá lugar a un incremento de 50.000 euros con respecto ao exercicio, as previsións, con respecto ao exercicio de 2015. Con respecto ao gasto corrente, tamén é certo que hai un incremento no respecto ao gasto, un incremento con respecto ao 2015 de 114.000 euros, e iso ten moito que ver con ese recoñecemento extrajudicial decreto con respecto a as partidas, os gastos que se fixeron fora de presuposto, fora do orzamento, que se fixeron durante os 6 primeiros meses do ano 2015 e que, evidentemente, se teñen que recoller neste orzamento, o que supón un aumento de gasto neste capítulo. No que respecta aos gastos financeiros, que os intereses van diminuir en parte e en gran medida porque pola baixada de Euribor. Por lo tanto, vai haber 33.000 euros menos de gasto neste caso. E logo, aquí tamén se conta no capítulo 9 a amortización de débeda, que será maior que no exercicio anterior, en gran medida, polo PAI, polo endebedamento que amortizamos cos cartos do PAI da Diputación.
Con respecto ás inversións, en gasto en inversións, en canto que aparece nos orzamentos, pois tamén hai unha diminución, son 978.000 euros que van neste orzamento para inversións en distintas obras que se van a realizar no Concello. En principio, hasta aquí pois sería un resumo do que, pois, en términos xerais, pois, os datos económicos que queremos, pois, aprobar neste pleno. O Partido Socialista. Bueno, vou empezar primeiro por as definicións da RAE dos verbos acordar e consensuar. Digo isto porque é un goberno de 4 concelleiros nada máis, de 4 de 13. Entonces, acordar a RAE di dicho de un conjunto de personas que determinan ou resolven algo de común acordo. E consensuar, adoptar unha decisión de común acordo entre dúas ou máis partes. Digo isto porque, efectivamente, o equipo de goberno nos convocou non recordo exactamente se a 3 e a 4 reunións. Dúas, polo menos eu non estive, non por asuntos persoais, en dúas sí que estuve eu, tanto a miña compañeira como eu mesma, non nada se falou de acordar, de negociar, de consensuar, sino de escoitar, non? Escoitamos todos o que nos decía o equipo de goberno, polo tanto, que este orzamento é o orzamento, en principio, que o Partido Socialista nada tuvo que ver en él, e o orzamento penso que únicamente do equipo de goberno. Empezar, bueno, polos os investimentos. Os investimentos, bueno, pois é o que fai crecer un pouco, non? O que fai que as grandes eivas que temos ou que vimos xa de anos anteriores, bueno, pois sufrindo, como se queira decir, pois sigue igual, non? Investimentos, carecemos de investimentos, o sea, hai investimentos, sí, efectivamente, por valor, bueno, agora non por valor de 204.000 euros, pero son uns investimentos desde o punto de vista do Partido Socialista raquíticos. Os investimentos, dinos aquí, que supoñen o 14,37% do orzamento total. Me pregunto eu, o 14% que ven nesta folla de investimentos. Volvo ao principio, non? Polo verbo consensuar, negociar. O mellor do 14%, o 7% son cousas que hai nas que atender urgentemente e que xa non, o mellor non entran en discusión entre os grupos da oposición. E despois quedaríamos, pois, ao mellor, un escaso 2% para poder incluir nestes investimentos e traer, ao mellor, uns orzamentos que foran os orzamentos pois, de toda a corporación deste Concello. Tamén, bueno, como en anos anteriores, os investimentos están financiados o 71% por outras administracións, neste caso, fundamentalmente, pola Diputación. Non é nada novo, é algo que viña pasando pois, por as arcas do Concello. Hai moitos anos que non estaban saneadas e que se ven arrastrando desde hai bastantes legislaturas, non é nada novo. Pero non vemos que este equipo de goberno teña un proxecto de pobo, o sea, que insista, que que xestione, que vaya ás consellerías, que pida, que teña algo na cabeza para dicirnos aos veciños, habémoslo de facer esta obra porque creemos que é boa pois, para dinamizar o comercio, para o crecimiento económico, para a cuestión xeográfica, porque sea. Non hai absolutamente nada, o sea, non hai, bueno, case hai un ano, non? Que estamos a finales de maio, bueno, junio, fai un ano que se colleron o goberno e non carecemos de xestión, non hai absolutamente nada novo nestes investimentos e nada novo que nos propuxera, pois dicir, estamos en isto, temos que conseguir entre todos, vamos a patearnos as consellerías. Absolutamente non hai nada. Bueno, por outra parte, eu que quixera, falou do arquitecto,
bueno, xa falamos na comisión informativa porque, a ver, non había visto toda a documentación, pero xusto cheguei a donde se falaba do técnico urbanístico e, por un lado, un día nunha comisión, non me acordo se era por informativo ou de seguimento, se nos di de que seguramente non se pode sacar a plaza de arquitecto porque había que sacarla de arquitecto técnico, bueno, por cuestións técnicas, e agora son 4 concelleiros, non saben, o sea, chegaron á comisión informativa e non habían falado uns cos outros. Home, son 4 concelleiros, chegan a ser 14, pérdese dentro do concello, porque, home, me parece que entre 4 personas as cousas deben de ser máis fluidas, non? Igual, de que un sepan o de todos. Bueno, poñer de manifesto isto que ao final non sabemos si ven aquí o orzamento, si agora vais a aprobar para arquitecto, non para aparellador, e ao final non sabemos ni siquiera o que teñen na cabeza para o que queren contratar. E, bueno, dar o dato dos gastos de persoal para este concello supoñen o 40,75%, os gastos correntes supoñen o 31,90%, bueno, o sea, fundamentalmente o que é entre personal e gastos correntes pois se levan bastante máis do 50% do orzamento. Por outra parte, bueno, decía a concelleira, non, dos ingresos que se van a facer se van a obter por vehículos, por IBI. Bueno, pois comentar que efectivamente os da Pobra somos pagadorillos, por IBI pensa recaudar 1.455.000 euros e por vehículos 435.000, o que quero decir, ademais das plusvalías e outros conceptos que hai que non son tan cuantiosos, pero decir que a presión fiscal sigue sendo a mesma que era do PP, o sea, non valeu nada. Se a presión fiscal que a xente protesta polos recibos do IBI, por os 60 euros que se lle cobraron xa estando en goberno, eran maiores para revalorizar o IBI urbano, o sea, por todo isto, bueno, pois collelo de manifesto, non? Por lo menos decir que a presión fiscal sigue sendo a mesma que en anos anteriores. En tempos de crisis, un goberno supostamente pois, que non é de dereitas, seguimos pois, nas mesmas circunstancias. A xente queixase cando ven pagar os IBIs, cada ano súbenlle, e a xente está asfixiada, pero vostedes ao mellor pois, non se acordaron desa xente. Sí, boa tarde. Bueno, antes de nada quería excusar a ausencia do noso compañeiro portavoz Ramiro Ubiña, que por cuestións persoais, algunhas delas desafortunadas, pero outras moi afortunadas, non pode estar hoxe aquí con nós en contra do que sería do que era a súa vontade. Ben, desde o BNG, e queremos que a maneira de consideralo, consideramos que os orzamentos son unha cuestión política, non é unha cuestión de cadrar números. A decisión de en que asuntos se van investir os cartos que se recaudan ou que se obteñen de outras administracións é unha decisión evidentemente política. Desde o BNG creemos que os orzamentos, polo tanto, deben contemplar un proxecto de municipio. Neste caso sería o proxecto de municipio que o goberno propuxo no seu programa electoral, entendemos nós que debería ser así. E ese proxecto debe ser o obxectivo a alcanzar mediante os orzamentos anuais. De tal maneira que os orzamentos de 2016 entendemos que deberían ser unha primeira etapa, un primeiro paso a continuar nos do 2017, 2018, etc. É dicir, creemos que os orzamentos do 2016 deben ser un primeiro paso, un primeiro chanzo dun proceso transformador que reverta o declive que a Pobra foi sufrindo debido ás políticas curtopracistas de mandatos anteriores, un proceso transformador que a Pobra necesita urgentemente, necesita moito. Con esta premisa, o BNG considera que os orzamentos do 2016 deberían sustentarse en 3 piares fundamentais. O primeiro, que sexa que constitúan efectivamente ese primeiro chanzo dun proceso transformador, que sexa deseñado a medio e longo prazo, non soamente ao prazo dun ano. O segundo, en consecuencia, contemplar as iniciativas que foron aprobadas, moitas delas por unanimidade en pleno, cando menos nunha primeira fase, que son iniciativas
que o que pretenden é esa transformación radical que precisa este Concello. E terceiro, incluir as demandas dos veciños e das veciñas que foron manifestadas en asambleas veciñais, que fixo o BNG, pero que tamén fixo Nos Pobra. Para nós esas tres cuestións son fundamentais. Pero o BNG analizou os orzamentos que o goberno de Nos Pobra presentou aos grupos da oposición e constatou que non respondían a ningún deses tres piares fundamentais, a ninguna desas premisas que acabo de dicir, que para nós son fundamentais e absolutamente incuestionables e ineludibles. E por ese motivo, valoramos desde un primeiro momento, públicamente, eses orzamentos como uns orzamentos continuistas, como o mandato anterior, que procuran a estabilidade orzamentaria por encima de outras cuestións, que son pouco ambiciosos, porque non contemplan investimentos que procuren esa profunda transformación que o Concello necesita. No capítulo de investimentos aparece a adquisición dun vehículo para a Policía Local, que xa iba en orzamentos de anos anteriores, as obras que se incluíron nos plans da Diputación, no POS e no PAS, e algunhas outras pequenas obras, como as gradas do campo de fútbol de Cadreche, que están outras pequenas obras subvencionadas con fondos da Deputación ou con fondos da Xunta. O BNG, desde logo, botou en falta a consignación de partidas nese apartado de investimentos destinadas a políticas de emprego, a políticas de dinamización do comercio, políticas máis sociais, como a escola infantil ou a rede de centros sociais. Botou en falta tamén políticas medioambientais, de humanización do espazo urbano tamén. E, sobre todo, tendo en conta que iniciativas relacionadas con todos estes aspectos foran aprobadas en pleno e, polo tanto, o Goberno Municipal ten a obrigación de executalas. Botamos en falta, sobre todo tamén, as demandas dos veciños e veciñas, polas que preguntamos explícitamente na primeira reunión que fixemos e ao que se nos contestou que, efectivamente, ninguna das demandas dos veciños e veciñas iba incluída nos orzamentos. O argumento que dá o Goberno Municipal de Nos Pobra ante isto sempre é que non hai cartos, que se arrastra unha débeda do mandato anterior e que os cartos non dan. Pero, desde o BNG insistimos que os cartos que hai, a decisión de investir eses cartos que hai nunha cousa ou noutra cousa é unha decisión política que o Goberno de Nos Pobra pode tomar nun sentido ou noutro. E, evidentemente, este Goberno decidiu tomar investir eses cartos, os poucos cartos que hai, en cousas que non teñen que ver con ese proxecto transformador. Ante esta situación, o BNG decidiu presentar unha proposta de mellora dos orzamentos. Foi a única organización política que presentou unha proposta. Presentou na segunda reunión, convocada polo Goberno Municipal. Era unha proposta baseada nesas premisas das que falei ao principio. Incluía aumentar os ingresos con recursos propios e con recursos de outras administracións e incrementar os gastos contemplando unha serie de investimentos que fosen ou que significasen o inicio dese proxecto transformador que insistimos que necesita moito abordo ao caramiñar. Na última comisión de seguimento, o alcalde informou de que se fixeran algunhas modificacións nos orzamentos, pero que da proposta presentada polo BNG, e que teño por aquí, esta proposta que inclúe as mocións que se foron presentando ao pleno, as demandas dos veciños que os veciños e veciñas fixeron nas asambleas veciñais e algunhas outras cousas. Ben, pois o alcalde nos informou que desa proposta bastante ampla o único que se ia incluir nos orzamentos era a rede perimetral do campo da Angustia, o aumento da subvención destinada á Comisión de Festas do Carme do Castelo e o incremento tamén da subvención destinada ao Club de Remo nunha cantidade bastante inferior ao que o Club de Remo necesita para desenvolver os proxectos que ten en marcha. O resto das modificacións que se nos presentaron nesa reunión previa á comisión de seguimento atendían a criterios exclusivos do Goberno Municipal, é dicir, non atendían a suxestións ou propostas que fixéramos outros grupos políticos e afectaban fundamentalmente as partidas destinadas á protección civil, ao mantemento de centros educativos e
e tamén unha pequena partida para a igualdade, pero nada que afectase aos servizos básicos como o saneamento ou auga potable, nada para a escola infantil, nada para centros sociais, ni para a accesibilidade, ni para as demandas veciñais, agás ou a rede do campo da angustia. Anunciouse que eses serían os orzamentos que irían a pleno e que se nos respondería por escrito ás propostas que presentou o BNG. Esa resposta por escrito chegou este martes hai 48 horas ao rematar as comisións informativas deste pleno. Aínda que nos presentamos a proposta ao goberno municipal, realmente a resposta procede de Nospobra. Pero, bueno, isto é unha cuestión anecdótica, realmente non o que importa é o resultado, non esa confusión entre o que é un grupo político e o que é o goberno municipal. As 8 páxinas que comprende esta resposta, eu penso que se pode resumir moi ben con 2 frases que aparecen, unha delas no penúltimo parágrafo e que di así: estas son as consideracións que o goberno de Nospobra fai sobre a proposta do BNG que a entendemos máis de cara aos vindeiros anos que con unha chega pechada aos orzamentos de 2016. E outra frase que recolle o último parágrafo e que di: a Asamblea Veciñal Nospobra establece mediante este documento o compromiso de facer todo o posible para levar a cabo todo o que nel se recolle. É un compromiso que nos parece isto de xa iremos vendo, iremos facendo, pero realmente non supón o compromiso de asumir formalmente medidas efectivas que figuren nos orzamentos. E, polo tanto, é un compromiso que perde toda a validez e que perde toda a credibilidade. Se hai un compromiso de efectuar esas accións, o que debe facerse é incluirse nos orzamentos, non facer un propósito. En resumo, para nós os orzamentos que presenta Nospobra son única e exclusivamente os orzamentos de Nospobra, sin atender ao que outros grupos políticos poderían engadir ou sumar. Son, como dixemos antes, continuistas, son pouco ambiciosos, non responden a un proxecto a medio e longo prazo, non responden a un obxectivo claro, nin a un interese claro de cambiar radicalmente as dinámicas de perda de poboación e de oportunidades que sofre este concello, e non son os orzamentos dos veciños e as veciñas da Pobra consideramos que merecen. Partido Popular. Buenas noches a todos. Desde el Partido Popular consideramos los presupuestos un claro reflejo de su dinámica de gestión de los últimos años. Creo que son conscientes y realistas cuando manifiestan públicamente que, otro día en la prensa, manifiestan públicamente que son sus presupuestos. Como así lo reconocen, yo creo que no hay que llamarle la atención porque digan la verdad. Realmente ellos mismos reconocen que son sus presupuestos. Pero sí que son unos presupuestos sobre todo decepcionantes, sin ambición, sin futuro y sin buscar el crecimiento y desarrollo económico de nuestro municipio. Creo que eso es fácil verlo, no hay mucha historia más que analizar los números. Un presupuesto, independientemente de la vertiente política, de las distribuciones de gastos, se rigen básicamente por el tema numérico. La realidad es que el presupuesto de este año baja un 3,75% con respecto al año anterior, depende de crecer. Rompemos una dinámica alcista de 4 años. Dentro de ese presupuesto tenemos distintos parámetros que son, creo, significativos de lo que ocurre. Y tenemos que pasamos del gasto de personal de 38,50 en 40,75. Es cierto que se recoge la parte proporcional a la paga extra, pero también es cierto que hay plazas que están amortizadas. Pero creo que eso no es lo más significativo del presupuesto. Eso puede ser incluso anecdótico, porque el personal hay que tenerlo que pagar. Pero sí que creo que lo que hay, la diferencia más significativa y que yo creo que es la que marca la diferencia de los presupuestos es que pasamos de inversiones reales de un importe de 1.682.000 euros a 978.000. Pasamos de un porcentaje de inversiones reales en obras y que es lo que crea riqueza, crea futuro del municipio, de un 23% a un 14 y pico por ciento. De ese porcentaje, la realidad es que desde los 978.000 euros, 500 y pico, casi 600.000, vienen ocasionados por el plan de la Diputación, del Consejo de Pay, que todos sabemos que hoy es una cantidad fija establecida gracias al criterio de la Diputación de establecer unos parámetros fijos para todos los concellos. Y lo que denota, básicamente, es que
hemos bajado en reducciones en inversiones reales 704.000 euros, casi un 40%. Si eso es futuro, pues yo creo que si eso es dinamizar, creo que no es así, para nosotros al menos no es así. Creo que al final eso lo que nos equipara es con otras cosas, es decir, creo que al final lo que tenemos que ver más es el contexto, porque podemos estar en una situación compleja y complicada y ver el entorno. Cuando vemos el entorno, realmente los municipios limítrofes quedan todo su presupuesto un 5% de Leira, 5% Boiro, 3,5% de Leira, 5% por Persón, Rianxo también crece Lousame crece. Fíjese usted Lousame. Lousame es un municipio mucho más pequeño que el nuestro y tienen inversiones de obras reales 880.000 euros, solo 100.000 euros menos que el municipio de La Puebla. Creo que es algo que tenemos que pensar qué es lo que está ocurriendo. Es cierto que eso es al final lo que denota el futuro, porque todo es importante, pero lo importante es poner las herramientas para que el crecimiento económico y el desarrollo siga funcionando y para que se genere empleo, que al final es el sostén de toda la sociedad de bienestar. Creo que eso es lo que denota al final un trasfondo real que tenemos en nuestro presupuesto, que es lo que tienen una falta de inversiones de otras administraciones. Realmente la única inversión, como que reconocía la concejal del PSOE, realmente la de la Diputación, porque es algo que está estipulado ya por la anterior corporación de ese organismo. Pero el resto no hay gestiones ni entre la Xunta de Galicia, o si las hay no tienen resultado, ni entre la Administración de la Diputación, ni entre el Gobierno Central para conseguir más inversiones. Lo que supone que al final se hacen menos cosas, porque los recursos que tenemos somos todos conscientes de los que son. Entonces eso denota una falta de gestión. Es cierto que ustedes mismos reconocen también el otro día públicamente que la lentitud está causando problemas, pero bueno, esa lentitud lo que no tiene que causar problemas es los vecinos de La Puebla. Creo que ya llevan 9 meses para haberse puesto las pilas, haber aprendido y realmente haber gestionado. Y eso es lo que da resultados. Las gestiones en las distintas administraciones. Y este año no hay ninguna inversión a mayores de ninguna administración externa del Concello de La Puebla de Carañá y la estipulada de la Diputación. Algo que no viene ocurriendo en este municipio desde hace muchos años. Creo que eso al final es lo que denota realmente lo que es este gobierno. Muchas buenas palabras, mucha voluntad, muchos compromisos sin concretar nada, pero sí que lo que es una falta de gestión total y absoluta con respecto a los vecinos de nuestro país. Creo que además lo que denota el proyecto de presupuestos es otra cosa que en eso también coincido con compañera del PNG. Creo que entendemos que hemos aprobado muchas mociones. Muchas por unanimidad, muchas por mayoría. Muchas de ellas implican un volumen de gasto considerable que no se puede afrontar en un año. Pero también creo que lo que hay que tener es un mínimo de respeto por las mociones que se aprueban en el Pleno. Creo que, independientemente de que estén obligados o no, realmente ustedes siempre que van de consenso, de colaborar, creo que lo que tienen que reflejar es al menos esa voluntad. Y hay cosas que se han aprobado, mociones que hemos aprobado en conjunto todos los organismos que estamos aquí, que no requieren una inversión considerable, incluso pequeña, y no aparecen en los presupuestos, por su propia voluntad, porque volvemos a decir, lo que decíamos al principio, los presupuestos ustedes mismos reconocen que son los suyos. Entonces, creo que tienen que tener, al menos siendo un gobierno de solo de 4 personas, tratar de respetar, o al menos intentarlo, las voluntades o las mociones que se aprueban en el Pleno, y eso refleja en su propio. Creo que al final denotan, pues, una tendencia regresiva y que realmente nos lleva por una dinámica que es la que nosotros no queremos que sea la consecuencia, la que tiene que seguir nuestro municipio. Pero aparte de ello, le voy a poner, y esto es un pequeño inciso, 2 cosas que quiero hacerle incidencia respecto a los presupuestos. Esto es a nivel general. A nivel particular podemos empezar a hablar de las partidas y consideramos que unas son mejores que otras o que realmente quiere gastar el dinero en un sitio u otro. Cuando yo, y esto solo, oye, y hay quien puede colaborar, voy a decir, oye, hoy a la 1 de la tarde pido una serie de información al Concello, al funcionario correspondiente, el cual diligentemente me la entrega con rapidez y prontitud, pues te pones a analizar diversos parámetros de este presupuesto y encuentras una partida donde hay un importe que a mí me llama la atención, pues, realmente por temas profesionales o personales. A las 3 menos cuarto, hablo con el mismo funcionario, que además quiero decirlo ahora porque realmente para que se refleje que cumplen su horario, que son eficientes y dirigentes, y le hago ver que realmente hay 2 partidas que me llaman la atención, una me lo aclara perfectamente y el otro dice que ahí también le llama la atención, pero no sabe exactamente por qué.
que bueno, lo va a estudiar y va a comunicar lo que encuentro o deja de encontrar. A las 5 de la tarde, y vuelvo a puntualizarlo ahora porque creo que es una forma de reconocer el trabajo que hacen los profesionales, me manda una comunicación diciéndome el error que se había encontrado, el porqué del mismo, su justificación. No deja de ser un error o personal o del sistema informático, yo no lo sé, ¿cierto? Pero sí lo que le digo es una cosa que es curioso. Si yo en 2 horas detecto un error, puede ser por casualidad, de 48.000 euros, en una partida significativa, que al final se disgrega en 7 partidas distintas de distinto importe, creo que lo que denota, aparte de los importes importantes del presupuesto, de las grandes medidas y de los grandes importes, lo que denota es una falta de seguimiento, una falta de rigor y sobre todo una falta de supervisión, porque todo el mundo puede cometer errores, pero estamos hablando de un presupuesto. Y está bien que cometamos errores, pues como a veces ocurre, como mira, la misma convocatoria del pleno de hoy, que volvemos a convocarnos de forma extraordinaria cuando es ordinario, hay cosas que son simbólicas y de hoy podemos disculpar, pero creo que un presupuesto, que es la norma fundamental que rige el movimiento económico de un concello, alguien tiene después de 9 meses de poder realizarlo, supervisarlo, controlarlo y que al menos los datos que nos den sean fiables, porque lo que ocurre es que yo realmente, si antes iba a hablar de alguna partida determinada, ahora ya no me atrevo, porque no sé si es correcto o no es correcto. Y creo que lo que deben hacer ustedes, lo que debieran hacer, en consecuencia, si quieren, que es su voluntad, sería retirar los presupuestos, revisarlos, si hay algún error más, porque puede ocurrir. Y no quiero decir que el error sea imputable a una falta de voluntad o un hecho propósito, sino que existe, porque ha existido, y venga, aprobar una cosa que no sabemos si está bien, yo no lo hago nunca. Pero eso es una decisión suya, porque al final el deber de supervisar y de rigor es realmente la persona que tiene las competencias para ello. Así que creo que lo curioso de todo esto, y aparte quiero hacer otro inciso más, es, y coincido con Cristina, ustedes nos han hecho llegar el martes una documentación de contestación a las propuestas que en su momento hizo el bloque, no sé si el PSOE, el alcalde personalmente me manifiesta que las nuestras nos las hace llegar por correo electrónico. Y miren, a mí me llama mucho la atención 2 cosas, y quiero manifestarlo públicamente y dejarlo de constancia. Una, que, oiga, yo entiendo que quien nos contesta es el gobierno, no nos cobra. Y hasta eso puedo, pues bueno, entenderlo. Lo que sí creo que no es normal, ni ético, ni debe ser, es que en mis oficinas, ayer a la tarde, a las 5 de la tarde, un funcionario del ayuntamiento vestido de uniforme en su horario de trabajo me venga a traer una documentación de un partido político. Si un partido político, y ustedes están muchas veces confundiendo lo que es la función política con la gestión del gobierno, si ahora cambiamos las cosas, porque como parece que la nueva política todo lo permite, pues miren, si ahora resulta que los instrumentos del Concello y los funcionarios tienen que repartir actividades políticas, documentos políticos de los diversos partidos, o una de dos, o corríjanlo, porque es la segunda vez que les ocurre, o si no, díganos cómo el protocolo hay que seguir para venir un día, una hora, utilizamos teléfonos y personas y funcionarios para repartir cosas. Creo que las cosas, las formas hay que respetarlas. Y creo que hay que ser importante y exigente con ellas. Y creo que las cosas son así. Creo que ustedes que siempre van de eso, nueva política, de exigentes, siempre son exigentes, siempre exigen rapidez, prontitud, resolución, diligencia. Al final lo que denotan siempre es todo lo contrario, es decir, ustedes hay que comprenderles todos los problemas que tienen, hay que disculpárselos, hay que ayudarles, hay que darles la razón y a veces hay que aplaudirles. Yo creo que lo que tienen es que aplicarse lo mismo que siempre dicen. Ustedes vienen diciendo unas cosas y ahora se encuentran con una realidad después de 9 meses y nos traen otras. Y el reflejo, te vuelvo a decir, son unos presupuestos donde disminuimos, donde bajamos inversiones reales de 100.000 euros, que son muchas obras inversiones reales, donde realmente no tenemos ni una sola inversión en otras administraciones, y que es la realidad. Bueno, antes de que siga, por favor, quería decir unha cousa. O goberno municipal de nos cobra. O goberno municipal de nos cobra. Encabeza o inicio. Utilizamos o símbolo de nos cobra como vostedes utilizan as súas mocións sobre Benegal, o Partido Popular e o PSOE. E o mismo lle digo a vocira do Benegal. O goberno municipal de nos cobra. Despois, alguna vez falamos da Asamblea. É certo, pero este documento está presentado polo goberno municipal de nos cobra e co símbolo de nos cobra. Entendido? Nos. Non, xa se pasou do tempo, foi o portavoz que máis falou. Charo. Bueno,
sorpréndeme esa visión que teñen dos orzamentos, os señores e señoras concelleiros. Estamos falando dos orzamentos donde as políticas relacionadas con servicios sociais e promoción social aumentan en 184.000 euros con respecto ao orzamento do pasado ano. Políticas de educación en 67.000. En comercio, turismo, pequena e mediana empresa, 54.000. Hai unha inversión presupuestada de 110.000 euros frente aos 56.000 euros que estaban orzamentados no orzamento anterior. En canto a medio ambiente, estamos falando dun incremento de 66.000 euros. Desde logo, non son uns orzamentos, señora concelleira do PSOE, que teñan nada que ver coa dereita. Desde logo, son uns orzamentos que teñen que ver un goberno progresista que realmente quere cambiar as cousas e quere transformala desde donde hai que transformala. As políticas que teñen que ver con asuntos sociais, que teñen que ver co desenvolvemento local, comercial e que teñen que ver coa educación, coa cultura. Evidentemente, sin deixar de lado o medio ambiente. Eso son os orzamentos que estamos presentando aquí. Claro que son transformadores desde a base. Apostamos por unha forma diferente de facer as cousas e se nota. Por exemplo, cando decidimos, en vez de depender de empresas privadas para facer actividades de limpeza, aumentamos o horario de traballo a mulleres que están neste concello traballando por 4 e 5 horas, contratos de 4 e 5 horas diarias, cando podían aumentar. Iso é políticas sociais, políticas de futuro, políticas que creen na xente e que creen nos servicios públicos e que creen nunha maneira totalmente diferente de facer as cousas. Tamén facemos política de igualdade. Neste concello non existía a palabra igualdade, nin os orzamentos, nin existía para nada na realidade. Tiñan unha asesora 4 horas a semana, en horario nocturno. Ten agora 20 horas e está recibindo continuamente pois a persoas que necesitan do seu asesoramento xurídico. Iso é unha aposta por transformar realmente as cousas. Servicios sociales, pasamos de 500 euros en orzamentados en emerxencia social a 15.000 euros. É unha diferencia importantísima. Claro que son orzamentos que contemplan as persoas e que se preocupan as persoas, non deixan as persoas fora. Para todo o contrario, buscamos convenios con empresas para axudar, incluso un convenio con Aguagés para cubrir problemas de xente que non pode abonar o recibo da auga. Eso é o que plasma este orzamento que o mellor pois non se quere contemplar desde ese punto de vista. Por lo tanto, cando dicen que non é un orzamento transformador, pois non sei a que se refiren, porque as cousas vanse cambiando así desde abaixo, pouco a pouco. Claro que estamos pensando no futuro en inversións futuras. Por exemplo, cando estamos xestionando conseguir chan dotacional para servicios como un novo centro de saúde ou unha gardería ou unha biblioteca. Eso, é claro que se está traballando neso. Todo leva o seu tempo, hai que dar os pasos axeitados. E cando chegue un momento e teñamos ese chan nacional, pois avanzaremos no camiño de buscar os recursos que xa se está facendo. Xa houve distintas reunións con o Conselleiro de Sanidade, de Servicios Sociais, se está traballando con ese objetivo, evidentemente. Non temos en conta os veciños, foi o primeiro que fixemos ao chegar ao Concello. Ao chegar ao goberno do Concello, pois empezamos cos poucos cartos que había a empezar a facer pequenas obras que tiveran que ver mellorar a vida dos veciños. Temos a pequena actuación na Ribeiriña, temos a actuación que fixemos en Lamas e Andrés,
por primeira vez, despois de moito solicitalo, había un problema no unitaria do Vilariño, que os nenos se caían e estragaban as pernas porque o chan estaba cheo de cemento, e aí se fixeron actuacións interesantes e que melloraron a calidade de vida das persoas, porque de iso é que estamos falando aquí. Estes orzamentos contemplan desde logo todas esas cousas. Estes orzamentos contemplan o centro de día. É algo increíble que se estea aquí falando de eficiencia, de mirar polo miúdo os orzamentos, ir buscando un error informático que o señor voceiro do PP, sabe perfectamente que é un erro totalmente sin gran importancia, pero que quiso dar aquí a sensación de que era básico nos orzamentos. É increíble querer abrir un centro de día e que ninguén neste pleno o ano pasado, a finales de ano, se dera conta que non presupuestaran ningún solo euro para o centro de día. Resulta nos orzamentos de decembro. Canto miraban polo miúdo o PP e máis o PSOE e máis o BNG os orzamentos, que resulta que non había un euro solo para o centro de día, para poñelo en funcionamento. Será que non se iba a poñer en funcionamento porque eu leín a acta dese pleno e non se fixo ninguna sola referencia ao centro de día naquele momento. Por lo tanto, cando aquí se fala de mirar polo miúdo e olvidarse de algo tan importante, non si o contemplamos. Contemplamos esos 50.000 euros para poder abrir o centro de día, máis 250.000 euros de obras que fixo o PP o ano pasado fora do orzamento e que significan unha merma enorme das inversións deste ano. Pero máis, señor voceiro do PP, sorpréndeme cando di que se invertiron 1.500.000 euros en investimentos o ano pasado. Non é certo. Quítelle vostedes 500.000, porque son investimentos que se presupostaron pero non se levaron a cabo. Non hai ningún papel, ninguna xestión. E aí se pode mirar nos orzamentos de 2015. 500.000 euros que inflaron os orzamentos para que se sean, pero non son realistas. Os nosos orzamentos son realistas. E se logo veñen obras a maiores, as contemplaremos, porque nos dean as subvencións ou cheguemos a acordos con outros organismos. Pero nós somos realistas. Poñemos aquilo no que contamos. Evidentemente, se temos que... a verdade é que había que analizar como se poden aumentar, como acabo de comentar, todas estas partidas en políticas sociais educativas de desenvolvemento local, cando o Concello, o goberno anterior, nos deixa unha débeda de 250.000 euros que hai que sacar deste orzamento, porque empezamos con menos 250.000 euros. Por certo, algunhas desas obras que fixeron fora do orzamento aparecen nos investimentos deste ano. Así que xa as fixeron vostedes, en período electoral. As cousas son, así, e agora chegan aquí a darnos leccións de eficiencia, de eficacia, de saber facer as cousas, de mirar polo miúdo. Pois claro que non somos perfectos. Seguramente cometemos erros, pero eu podo asegurar que non somos os únicos. E algúns erros son de pecado mortal. Por exemplo, o que lle comentaba do centro de día. É verdade que é un tema grave, que se nos pase a todos, un tema tan importante, e que logo chega o goberno, nos cobra, e resulta que o mes seguinte xa nos están preguntando como ainda non abriu o centro de día. Cando nin se lle pasara pola cabeza deixar un solo euro para poder, poñelo a funcionar. Pero, bueno, son cousas que supoño que é a política, ¿no? Que fai que cheguemos a este tipo de debates que, bueno, son interesantes. Pois, en principio, con respecto ao que comentaba, nós claro que intentamos chegar a acordos. Claro, pero os cartos son os que son. Falamos con vostedes. E dixemos que tamén existía a posibilidade de endevedamento, que non nos gustaría, porque estamos no mes de maio, temos que empezar con digamos, un saldo negativo, porque temos que empezar con 250.000 euros, que son moitos euros de menos, e en decembro, ao mellor, podemos empezar un novo orzamento, con máis posibilidades.
¿no? Entonces, esperar un pouco para ver as obras a maiores de investimento que podamos levar a cabo. Pero falamos con vostedes da posibilidade de enderedarnos nalgúna parte, nun porcentaxe, que non, insisto, non era o que nos gustaba, pero tampouco aí houve ninguna resposta. Entonces, falan de que non temos, non transformamos, non incluímos mocións, incluímos todo o que foi posible. Evidentemente non podemos poñer un premio de atletismo, porque é que costa 8.000 euros. E, pois, estivemos poñendo, costa 8.000 euros, está presupostada así. Evidentemente, pois, demoslle prioridade ao que os técnicos, os cans, perdón, os cans, non sei se os cans. Demoslle, pois aos cans tamén algo pensamos neles. Pero demoslle, claro, demoslle base pois ao que se está desenvolvendo e está funcionando hasta agora en deporte, que sabemos que se están levando a cabo pois actividades moi interesantes e que funcionan moi ben. De cara ao futuro, pois sí, claro que é unha idea interesante, pero teremos que ter cartos suficientes para eso. Ou queremos que nos pase ano que ven o mesmo que este ano e que teñamos que aprobar pois extrajudicialmente decretos porque non contamos o que realmente temos. Contamos con veciños, sí, señor. Somos transformadores porque transformamos desde a base, desde donde hai que transformar. Pensamos no futuro porque estamos traballando por cambiar esta vila. Estamos buscando dotacións interesantes para os veciños, dotacións de terreos para dotarnos con todos os servizos que necesitamos. Claro que sí. E pouco a pouco iremos cambiando todo o que sexa necesario. Gracias. Partido Socialista. Bueno, en principio para transformar necesitas investir. Se non hai investimentos, pouco se pode transformar. Falaba do centro de día, falaba do centro de saúde, non sei a miña posición co centro de saúde, creo que son unha xestión que non aproveitaron, que había uns cartos aí. Desde o Partido Socialista sempre dixemos que non nos parecía a ubicación máis adecuada, pero mellor era algo que non ter nada. A día de hoxe non se sabe cando ese polígono se vai urbanizar, porque para urbanizar necesítase cartos, necesítase que se desarrolle, teñen que desarrollar os particulares. No momento hai moitos pisos á venta como para poñerse a desarrollar un polígono. Non sei para cando será eso, o sea, eso é transformar, pero non sabemos cando. Con respecto ao centro de día que decía que xa se está pedindo ao mes siguiente de haber collido o goberno, é normal, temos unha infraestructura aí, que se pida, para que se estaba inaugurada, estaba posta xa a disposición, por lo tanto é normal que se solicite que se poña en funcionamento, ¿no? Para uso e disfrute pois, das persoas, como menos, o sea, as persoas maiores, non? O sea, prioritarios para calquera, ou para nós principalmente. Da mesma forma se queixa do centro de día que non había partidas, pois da mesma forma que fixeron recoñecementos extrajudiciais de créditos, a mellor podía facer, se querían, tiñan interese en abrilo, costara por costara ou que fora, pois puderon facer un recoñecemento extrajudicial e dedicarlle cartos ao centro de día, dende o mellor pagar outras facturas que se pagaron en plenos anteriores. Tamén, falarouse de propostas, non? De propostas para os orzamentos. Desde o Partido Socialista consideramos que as propostas as vamos facendo cada mes, 3 propostas cada mes aos plenos, o sea, entendemos que esas son as propostas xa que de un ano que se deberían ter en conta. Para nós non nos parece o aceitado volver a insistir nelas, porque para nós é obvio que están aí, que se están aprobadas, que o normal era que se foran recollendo na medida do posible, non as que se pudera. Con respecto ao eido social, hai cousas que eu non lle vou dicir que estén pésimas, como, por exemplo, as limpiadoras, pois, con contratos precarios, podían optar por máis xente con contratos precarios ou aumentarlle o contrato a esas. É unha opción, en vez de ter privatizado, eu
a ver, hai cousas que me parecen razoables, pero que tampouco, a ver, non vas a destacar cousiñas pequenas que máis un orzamento que é para o desenrolo dun pouco de todo un ano que partidas así moi específicas. Con respecto, bueno, con respecto ao que se decía, non, de que unha persoa con un informe que nos foi levar efectivamente a proposta, estamos viño levar con anterioridade. Para mí non foi unha sorpresa que sempre cando non había disponibilidade de notificador, sempre nos viña unha xente, non, a traer a documentación, unha cousa nova. E, bueno, eu, da mesma maneira, aquí sinto discrepar, entendín que o membrete de Nos Pobra, pois entendín como resposta do goberno. Non entendín como resposta de partido. Eu, particularmente, cando se me cruzou. Non teño por que decir cando, entendín desa maneira porque me parece, bueno, pois eso, o exemplo das mocións, pois é válido neste caso. Por o resto, pois nada máis decir que falta xestión, evidentemente, para nós creemos que falta moitísima xestión, que estes orzamentos non dinamizan nada, non nos van a sacar as eivas que vimos arrastrando de tantos anos, que son, non sei se raquíticos ou máis ainda, son pobres. A ver, ao ratificarme no anterior dito, pensar tamén que para transformarse necesita invertir, e aquí, a verdade, se non son as subvencións de outras administracións, que sempre pasou así, que non é unha cousa nova que ocurrirá agora, non? Sempre este Concello nunca con recursos propios podía cometer obras moi pequeniñas, sigue pasando, e polo tanto, ao pasar desta maneira necesitas xestión, e insistir e persistir hasta a saciedade. Sí, en primeiro lugar, señor alcalde, isto é un documento que sae do Concello do Goberno Municipal e isto é un documento que sae da Asociación Veciñal Nos Pobra. Para mí son documentos distintos e son cousas distintas. En todo caso, tamén é anecdótico, tampouco non me... O que pasa é que creo que non se deben confundir o que son as cuestións propias dunha organización política co que son as cuestións propias de un organismo oficial, digamos. Pero, insisto, é algo anecdótico. Ben, con respecto aos orzamentos, dicía a conselleira de Nos Pobra que pretenden ser transformadores desde a base, e que iso se nota. Ben, insisto eu que para ser transformadores, ese proxecto transformador ten que deixarse ver nos orzamentos anuais, porque todo o demais pode ser boa vontade, pero non é un compromiso firme. Dicía vostede que se incrementaran os orzamentos en servizos sociais. Afortunadamente, porque o que había antes era unha putrada, e perdón pola expresión. E, efectivamente, se incrementou, existe a palabra igualdade neste Concello, como non podía ser de outra maneira, non esperábamos menos. Ao mellor sí podemos esperar máis, pero non menos. En iso, efectivamente, ten razón. En canto de ter en conta os veciños, ao que me refería eu antes, cando dicía que nos orzamentos non se teñen en conta as demandas dos veciños, referíame a que se fixeron unha serie de asambleas polas parroquias para escoitar o que os veciños querían propoñer para incluir nos orzamentos, e de todo iso, logo, ao final, resulta que non se inclúe nada, co cal, esas asambleas veciñais, ao final, quedan nunha especie de pantomima, de xesto, pero que non ten un reflexo real do que supoñen, o sea, para que? Para que se despois non imos ter en conta? Dicía vostede que pensan nos veciños en algunhas cuestións que incluen nos orzamentos. Evidentemente que os orzamentos teñen que pensar en todos os veciños e todas as veciñas, pero bueno, se hai algúns que se molestan en asistir a unhas asambleas e dicir cales son as necesidades de determinados lugares, eu penso que o menos incluílas, porque ademais o que teñen os veciños e as veciñas é que son persoas con moito sentido común e que non se lles ocorre pedir ao goberno municipal
o pedir incluir nos orzamentos grandes obras nin grandes cousas, sino que o único que queren é que lle limpen os camiños, que é unha cousa da que habería que falar largo e tendido algunha vez, que lle limpen as cunetas e que lle arreglen a fochanca. Cousas que realmente requiren pouco investimento, pero que melloran considerablemente a vida das persoas, sobre todo que viven no rural. Dicía vostede tamén, señora concelleira, que nas reunións mantidas falaban de endebedarse que ninguén fixo nada. E iso é mentira, porque no BNG falamos de que ao mellor era necesario endebedarse e que sería bo endebedarse para poder acometer determinadas obras. E creo recordar que foi o alcalde quen dixo que o plan que tiñan vostedes non era ese, sino que era o de esperar a ver que se podía facer en anos sucesivos e non endebedarse este ano. Eso foi a resposta. No, a resposta foi reservar a posibilidade de endeudamento para subvencións que nos pode conseguir unha gran cantidad de recursos, estamos falando de 800.000 euros. Vale, bueno, en todo caso, o que quería decir é que non se diga que non dixemos nada a posibilidade de endebedarse, que si o dixemos. E máis, nos consideramos que pode ser positivo endebedarse se iso vai contribuir a mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas. E non pasa nada tampouco por endebedarse. Ben, eu quería insistir en que desde o BNG se presentou unha proposta, que esa proposta foi rexeitada, que nestes orzamentos o que vese que a prioridade é a estabilidade orzamentaria, que é facer cadrar os números, pero que non se teñen en conta melloras sustanciais. Que non se propone nestes orzamentos a execución dos acordos tomados en pleno con respecto ás mocións e que non se teñen en conta as demandas, algunhas das demandas veciñais que son importantes e que non requiren tampouco un gran investimento. Insisto en que os orzamentos son unha decisión política que Nos Pobra tomou a súa decisión de en que partidas e en que investimentos incluir os ingresos, en que gastar eses ingresos e que, desde logo, desde o Bloque Nacionalista Galego, creemos que incluso con eses cartos e incluso sin endebedarse, poderíase mellorar sustancialmente esos orzamentos e, ao mesmo tempo, transmitir aos veciños e veciñas da Pobra o convencemento de que vostedes están aquí realmente para transformar as dinámicas do Concello. Non se ve esa transformación, vostede decía que sí, que se ve, que se nota, pero a realidade é que non se nota esa transformación, que vostedes falan de moitos contactos, de moitas modificacións de plans e de moitas cousas que non se refliten en ningún papel e que, polo tanto, non son cribles, non son fiables. Os orzamentos eran unha oportunidade estupenda para que os veciños e as veciñas da Pobra coñecesen cal é o proxecto realmente que ten Nos Pobra con respecto a este Concello e cales son realmente as súas intencións. E iso non se reflexa nos orzamentos. Os orzamentos son continuistas, pero con menores investimentos que en anos anteriores. É certo que decía o portavoz do Partido Popular. Son orzamentos que non contemplan a promoción de emprego, que non contemplan a eliminación de barreiras arquitectónicas, que non contemplan a humanización do casco urbano, que non contemplan tampouco a humanización do rural, que non contemplan moitas cousas que, ao mellor, non requiren moito investimento, pero que sí son moi importantes para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. Nós, como BNG, realmente queremos un Concello próspero, queremos un Concello que teña vitalidade económica, que teña vitalidade social. Queremos un Concello con servizos públicos de calidade, con infraestructuras dignas, unha cobertura social ampla. Pero os orzamentos que vostedes nos presentan, por moito que digan, non contemplan isto. Os orzamentos feitos por Nos Pobra, sin admitir ningunha suxestión de ningún outro grupo político e sin nen sequera considerar os acordos plenarios, non responden en absoluto ás expectativas creadas, non melloran en absoluto os orzamentos de anos anteriores, non contemplan investimentos sustanciais e, por lo tanto, como dicía antes, estamos moi lonxe, segundo o noso criterio, de ser os orzamentos que merecen os veciños e veciñas da Pobra
do Caramiñal. Son uns orzamentos, como decía tamén o voceiro do Partido Popular, en realidade decepcionantes. E na súa man estaba e está melloralos e que eses orzamentos realmente reflictan cales son as intencións por onde se encauzan ese desexo de mellora do Concello e cal é ese proxecto transformador que neses orzamentos non se ve. Partido Popular. Bien, en relación, y también para rematarlo, porque no deja de ser, yo lo planteé como algo anecdótico, no significativo. Yo es la primera vez que veo un documento del Ayuntamiento de Puebla de Caramiñal con un anagrama de un partido político. Y es cierto que pone el grupo municipal de Nos Pobra, pero creo que el grupo municipal es del Concello de Puebla de Caramiñal, no de Nos Pobra. Pero ustedes, si ustedes creen que esto es normal, yo creo que no, y por eso lo manifiesto. Creo que hablamos de muchas cosas, pero la realidad es que lo que seguimos, creo que se plasma en todas las conversaciones que hemos tenido aquí, en todas las manifestaciones, que lo que hay es una falta de gestión. Es cierto que hay una limitación de recursos, pero es que los recursos hay que buscarlos, porque siempre lo hay que buscar. Y hay que hacer gestión para conseguirlos. Y por eso hay que ir a todas las administraciones, que es de lo que carecemos. Porque temáticamente el problema que tenemos aquí no estamos hablando, yo al menos, de una partida concreta de aumentar 4 horas de la asesora jurídica o asesoría. Yo probablemente lo haría de otra manera, porque lo que hacen ustedes de comprometerse 20 horas, después cuando queramos bajarlo, porque a lo mejor, gracias a Dios, no lo necesitamos, va a ser muy complicado. A mí se puede contratar de forma externa, tienen igual el servicio, pero ustedes lo hacen de esa manera, son libres de hacerlo y nosotros de juzgarlo. Pero sí que creo que al final lo que denota es que no hay recursos. Son limitados, todos somos conscientes de que son limitados. Nosotros al menos lo somos. Y que es difícil. Nadie dice que esto es fácil. Pero que lo que hay que hacer es gestión, que es lo que no se hace. Que hay que buscar recursos fuera, porque es lo que hay que hacer, que es lo que hacemos. Y eso es la realidad. Creo que nos dicen las obras. Si usted cree que una diferencia de 700.000 euros es poco, pues nada. Si usted me dice que la diferencia son 500.000, sí, yo creo que es menos. Y soy consciente de la que es, pero también soy consciente de por qué la hay. Porque realmente había una partida, un presupuesto de 370.000 euros para la circunvalación del reporte. Circunvalación, con compromiso por escrito del asunto de hacerla. Al final, si ustedes no saben gestionarla, cuando incluso el anterior alcalde se prestó ahí con el alcalde actual a la consejería para la continuación, pero si ustedes quieren ir dejando morir las cosas, igual que el centro de salud, una inversión de 4 millones de euros que estaba ahí y ahora está en el aire, porque lo que sí es cierto, como salió el otro día en la prensa, es que el de Melite, que era el dinero que venía para aquí, está en Melite. Pero eso, pues, ustedes no son culpables. Entonces, al final, la culpa es no abrir el centro de día. A lo mejor la culpa es del Partido Popular por haberlo hecho y no haberlo conseguido. Realmente, decir, oye, para abrir el centro de día se podía hacer una modificación de crédito de cualquier partida o empeñarse si era necesario, fíjese usted. Porque nadie sabía a ciencia cierta cuándo iba a abrir. Gracias a las gestiones del Partido Popular, el centro de día se consiguió abrir más, porque el plazo de ejecución era más largo, por eso probablemente no estaba contemplado en los presupuestos. Pero eso no quita que no se pudiera abrir. Y que no hubiera el dinero en el presupuesto no quiere decir que no se puede hacer una modificación de crédito, como bien decía antes la concejala del Partido Socialista. Creo que cada uno es responsable de lo que es. Al final parece que la culpa de que el centro de día no se abra es porque está ahí el centro de día. A lo mejor había que tirarlo y así no lo discutíamos de cuándo se abre. Creo que eso, nos hablan de los 250.000 euros de obras. Es cierto que hay 250.000 euros de obras. Bueno, de reconocimiento extraordinario de obras, entre ellos obras, la partida más significativa es obras y hay algunos gastos diferentes. Pero también es cierto que a ustedes es curioso, cuando tenemos mociones de hacer cosas nos eliminan de por qué no estaban hechas. Si las hacemos, porque las hemos hecho y no hemos dejado. Y es cierto que son 250.000 euros y no vamos a negar lo que es evidente porque es real. Pero creo que también lo que no puede ser es que ustedes ya lo han dicho 2 veces y yo, por esta historia, yo siempre trato de no ir al intumás y cosas de estas porque creo que no tienen sentido. A mí me han formado siempre ver hacia adelante, futuro, no hacia atrás. Buscar soluciones a los problemas y no buscar culpables de los mismos. Pero sí que creo que es curioso, y como lo digo usted, cuando formó parte de un gobierno que dejó una peña de 7.200.000 euros en su época hace muchos años. Me dejó 5 años sin cerrar los ejercicios, sin aprobar las cuentas. Que me hable de 250.000 euros es cierto, pero también le digo, de esos 250.000 euros, dígame tú, usted de todas esas actuaciones que se hicieron, las que sacan, y dígase a los vecinos y no se las pongan. Todos somos conscientes de cómo son las cosas. Creo que al final, si el problema de un presupuesto de 7 millones, casi 7 millones, es un 3,5%, pues oiga, yo creo que el problema es el 96,50%. Pero, mira, esto cada uno tiene argumentos para lo que quiera. Creo que lo que hay que hacer es buscar
ustedes hablan de cambiar la dinámica de la pública, pero yo lo que creo es que la dinámica y la dirección a la que nos llevan no es la adecuada. Es curioso que al final hablan ustedes de un presupuesto de izquierdas y derechas. Yo creo que los presupuestos no son de izquierdas ni de derechas. Yo creo que de una vez había que empezar a abandonar las ideologías y centrarse en las cosas. Y lo importante es hacer las actuaciones. Pero lo que sí es cierto es que las fuerzas, entre comillas, que ustedes consideran de izquierdas, que son la mayoría ni los apoyan. Aquí hay algo pasa. Creo que es algo que hay que mirarse y dejar superado. Pero, resumiendo, al final, creo que lo que sí es cierto es que los presupuestos son, para nosotros, decepcionantes, no son ambiciosos, no nos llevan a nada. Creo que sí que han aumentado ustedes los servicios sociales. Y hay que reconocer que han aumentado los servicios sociales, pero también creo que hay que reconocer que los servicios sociales de este concello es de los pocos concellos que tiene casi todo el espectro de servicios sociales cubiertos. Que no tiene muchos centros, tiene una residencia, que hay municipios de perímetros que no la tiene un centro sociocomunitario, tiene todas las, tiene asistencia a domicilio, tiene ayuda domiciliaria, tiene muchas cosas. Que es cierto que a veces por circunstancias hay que irse, pero también es cierto y hay que reconocer que nunca nadie en servicios sociales se ha quedado colgado en este concello. Y es cierto que se ha cubierto con recursos que no son de este concello, porque cuando había problemas sociales, y se lo digo personalmente porque yo incluso he colaborado en alguna ocasión, que se han solventado, porque los problemas sociales, no por haber más presupuestos se van a solventar, sino que lo importante es resolverlos. Y lo importante y meritorio es resolverlo cuando hay poco dinero, porque con dinero se arregla todo. Y es más importante, cada uno ve la forma de vida de la manera, pero es más importante para nosotros enseñar a pescar que dar peces. ¿Bien? Y entonces hay que conjugarlo todo. Hay que conjugar el crecimiento y desarrollo económico, hay que conjugar el hacer obras con el asistir a la gente. No hay que dejar a nadie colgado. Y perdón la expresión, pero sí que lo que hay que ser es dinámico, agresivo y tirar para adelante, porque es que si no, nos pasa lo que nos pasa. Pasamos de ser un municipio con un desarrollo, con creación de empleo, estamos en la dinámica en que estamos. Cada uno lo interpretará de una manera, pero sí que lo que es cierto es que el tiempo es el único juez. Y al final, creo que todos coincidimos aquí, que en sus 9 meses de gestión son los que son. Que el presupuesto no deja de ser un reflejo de lo mismo, que podemos discrepar en pequeñas cantidades, pero que en sí, resumidas cuentas, es que lo que hay es una falta de gestión considerable entre tantas administraciones. Y que lo más curioso, nosotros al final somos oposición, lo más curioso es que ustedes son responsables por ser equipo de gobierno, el resto de las fuerzas son corresponsables por ponerlos ahí, pero la realidad es que quien lo paga son los vecinos. Creo que de una forma esto hay que solucionarlo de una vez, porque quien lo paga son los vecinos, y es lo que creo que son los que no deben pagar. Eu, cando escoito certas cousas, a verdade é que me quedo asombrada. É que as cousas resulta que se fan como vostede cree. Sí. Decir aquí que o mellor podemos facer recoñecementos extrajudiciais cada ano, non importa. Iso, nos pasamos, con perdón da expresión polo forro a legalidade. Non fai falta deixar cartos para servicios sociais, para que? Para que? Si total, hai outras moitas maneiras de arreglalo. Que va? Non fai falta facer un prezo público para a comida dos maiores, para que? Total, hai moitas formas de arreglalo. Eu quedo realmente asombrada. Asombrada como realmente se considera que se deben facer as cousas. Pois os cambios empezan por aí, por respetar as normas. Por respetar as normas, todas as normas. E aí é onde empeza a transformación da política, desde a total honestidade, e para iso hai que poñer as cousas claras. Claro que hai que poñer as cousas claras, e habrá que deixar cartos para servicios sociais. Claro que sí, senón non sei de onde van a sair eses cartos. De persoas privadas que queren facer unha boa caridade. Porque non, pero noutro ámbito que non sexa o municipal, é que eu me sorprendo, cando eu esas cousas, de verdade que me sorprendo. É que parece que aquí é o todo vale, pois sí, queremos cambiar esas cousas, queremos facer as cousas ben, e seguramente cometeremos errores, pero facer as cousas ben, que tamén é xestión, leva tempo e traballo, evidentemente. Facer concursos públicos, cando hai que facelos, facer oposicións e concursos públicos para postos para que a xente poda optar en igualdade de oportunidades a diferentes postos de traballo. Nos Pobra, o goberno de Nos Pobra, cree nunha maneira totalmente diferente de facer as cousas, que non ten nada que ver co discurso, señor vocero do PP, que está vostede dicindo aquí. Sinceramente, aplaudir que haxa que recoñecer 250.000 euros
250.000 euros de débeda que non tiña cabida no orzamento do ano pasado. Pois se vai así facendo na súa empresa, que non o creo, que na súa empresa vostede funcione así, non o creo, porque se funciona así, evidentemente as contas non lle podían sair. Porque rompe, a Caixa rompe. Claro que sí, podían haber gastado 500.000 euros, xa non quedaba nada, xa non quedaba nada. E ainda así, con todos esos esforzos, non sí, nos dedicamos a políticas sociais, porque creemos que é así como hai que facer as cousas. Abertamente. Os cartos ven claros e a forma de concederlos totalmente limpa, sin ningún tipo de oscurantismo nese sentido. E estes orzamentos teñen que ver moitísimo con eso. Cando falamos dos veciños, señora voceira do BNG, nós claro que estamos contemplando nestes presupostos os veciños. Claro que sí, os camiños, e agora estamos optando ao PEL para aumentar a brigada, para precisamente limpar os camiños, que é unha necesidade. O problema, un dos problemas que ten este concello é a falta de personal no que é a brigada de obras, e iso pues, vai nos axudar a levar a cabo todas esas tarefas que teñen que ver con mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas, sobre todo da zona rural. E claro, non van contemplados aquí, porque van contemplados a través de outro tipo de achegas, neste caso da Deputación. E como xa o temos en conta aí, non o temos que ter en conta pois, con recursos propios no Concello. Cando falaba do centro de saúde, señora voceira do Partido Socialista, o centro de saúde, nós o que queremos é ubicarlo nun sitio, nun lugar diferente ao que estaba planificado en principio. Porque o que quere os veciños e veciñas do Concello é o que olles. Non oímos a nadie que nos diga que o centro de saúde estaría ben nos terreos que en principio pois o Goberno Popular tiña pensado para o centro de saúde, e por moitos motivos que teñen que ver coas dificultades para subir, por estar en costa, polas dificultades de aparcamento, e ademais, que eu saiba, era necesario tamén a urbanización. Aí é igualmente un polígono. É dicir, había que abordar igualmente a urbanización do solar. A problemática iba a ser similar. Nós o que queremos é precisamente pois buscar unha ubicación que sexa de futuro, porque é que este centro de saúde non ten 100 anos, Este centro de saúde do que estamos a falar agora, pois non sei cantos terá 30, máis ou menos. Non estamos falando, non sei exactamente se son entre 30 e 35, pero non ten 100. Hai moitas casas de moitos veciños da Pobra que teñen 50 e están en pé e funcionan. É que as cousas se van así, de calquera xeito. E así agora estamos nesta situación. Bueno, pois hai as contas. Eu xa che digo que non ten nin 50. E hai moitas casas nas que vivimos todos nós que están en estado perfecto, estupendo. Non hai que tirar con elas. E nós claro que non queremos tirar co centro de saúde, por iso lle arreglamos o tellado. Porque se un día o centro de saúde, que esperamos que sexa pronto, cambia de ubicación, nós non queremos tirar co edificio. Porque os edificios non están para tirar despois de 30 ou 35 anos de uso. Hai que utilizalos e exactamente sacarle o maior proveito. Por iso arreglamos o tellado do centro de saúde, porque é necesario mantelo, ou vamos a coller unha excavadora e pum, fora ao centro de saúde. Cousas que son, para mí, elementais. Entonces, non contemplamos ahora mismo un orzamento para o centro de saúde? Certo. Porque todavía estamos no proceso de atopar ou de chegar a acordos para o solar, non? O terreo. Pero xa estamos falando diso. Xa todo o mundo no Concello da Pobra sabe que o Goberno de Nos Pobra está intentando chegar a acordos para construir un centro de saúde nunha ubicación que sexa
pois máis adaptada ás necesidades dos veciños e veciñas do concello. E neso estamos. E esperamos pois poder chegar a bo porto con isto e que todos e todas o podamos celebrar. E esa é a nosa responsabilidade, intentar pois traballar para que os proxectos sexan realmente proxectos de futuro. Porque, fixadevos, o centro de saúde que temos non foi un proxecto de futuro, porque ten unha caducidade realmente pois, moi curta, non? A maioría das vivendas pois duran máis. É unha pena. Tamén, ao mellor, todos temos que facer un pouquiño de reflexionar sobre estas cousas, non? Non son uns orzamentos de futuro, de progreso, son os orzamentos que nos podemos dar dada a situación pois actual. Hai que pensar que 250.000 euros menos máis 50.000 que van directamente para o centro de día son 300.000 euros menos. Daban para moitas obras, certamente, pero nós esa é a realidade que hai que abordar e esperemos que para o próximo exercicio pois non teñamos este problema tan grave e podamos dispoñer de máis efectivo para facer todas esas obras que todos e todas queremos que se fagan canto antes e que non teñen que ver, como decía a voceira do BNG, con grandes investimentos, sino con pequenas obras, pero que son moitas e variadas, que realmente van a mellorar a calidade de vida dos veciños. Porque é certo que o Concello da Pobra ten invertido unha chea de cartos que eu non vou criticar, vale? Non vou por aí, pero é certo que se teñen gastado cheas, miles e miles de euros en distintas obras probablemente estupendas, moitas delas ás veces pois que logo teñen problemas para o seu mantemento e así estamos falando de todo o que estamos falando agora e que non deron lugar a que o Concello pois fora ese Concello que todos desexamos, sino que dou lugar a que se perdera a poboación e pois que o comercio local pois é certo que non acabe por desenvolverse seriamente e está claro que ao mellor temos que intentar facer as cousas de forma diferente para realmente conseguir ese obxectivo tan importante que creo que compartimos todos e todas, que é a dinamización comercial e turística do noso concello e evidentemente tamén a servicios sociais, sobre todo para as familias. Moitas gracias. Antes de proceder a votación, eu gostaria de facer unha serie de declaracións sobre comentarios dos distintos portavoces e as dos portavoces, neste caso, que hai dúas mulleres falando por oposición. Ben, primeiro, gostaria de aclararlle a Teresa e tamén a representante do BNG a liña de política que está levando a Deputación, que creo que deberían coñecer ben, que é prácticamente anular ou prescindir por completo das subvencións nominativas, algo que a mí me parece correctísimo, porque non a consecución de proxectos para un concello non ten que depender de andar por aí rogando nin poñerse de xeonllos e moito menos non ten que depender de cuestións partidistas como saben que fan o Partido Popular e sempre fixeron. A Diputación se nos di que non hai subvencións nominativas e só de maneira excepcional se permitirán e nos parece moi ben e están facendo nos plans que van salindo, novas liñas que non existían antes, e nos parece correcto que todos os concellos participen en pé de igualdade. E o mismo debería facer a Xunta. Eso non quita que, evidentemente, nos non fagamos todo o posible para conseguir subvencións, para conseguir axudas para o concello. E temos falado con todo aquel que se prestou a falar con nós, conmigo, con Miguel cando me acompañou, con Geno tamén cando me acompañou, que foron as persoas que se deron as circunstancias de que viñeron a falar en distintas ocasións con distintos cargos. E si se van conseguindo cousas e se conseguirán. Só dixo a portavoz, as inversións infladas do PP, algo que sempre criticou o BNG e hoxe non lle oín un parabén decir sobre esa cuestión, que non inflamos os orzamentos sobre esas partidas inexistentes que puxeron carteleica do centro de saúde. Esa partida nunca existeu, a partida do centro de saúde, igual que tampouco existeu a partida da circunvalación.
porque a conselleira díxomo a min e que nunca firmou ningún documento e que nunca se comprometeu a facer eso. Se ela me mintiu, ela me dixo que nunca se comprometeu e que nunca houve partida orzamentaria para esa obra. Eu digo que o que me dixo na entrevista que mantive con ela, non me dixo este compromiso e eu rompo ahora. Ben, pero sí se falou con ela e se lle reclamou esa obra. E non creo que eu teña necesidade de ir acompañado do anterior alcalde. Creo que son digno representante do Concello para que me atenda esa conselleira ou calquer outro representante político do noso país ou de onde sexa. Máis cousas. Realmente, é para mí decepcionante do Partido Popular, pois non espero moito máis. Pero do Bloque e o PSOE sigo esperando ese achegamento hacia o noso goberno, para dar tamén nos cada vez máis pasos. Cando nos ofrecemos a man e tendemos o diálogo, cando non se quere ter acordo por outra parte, é imposible, Teresa. Imposible, señora Andrade. É imposible. Nas 4 reunións, o Partido Socialista non fixo unha proposta concreta. Iso é certo, Teresa. O Partido Popular tampouco fixo ninguna proposta concreta e prácticamente non participou absolutamente en nada nas reunións que tivemos. De feito, o primeiro día nin lle interesaba saber coñecer as partidas ni nada. Pero, bueno, eu digo a realidade. Bueno, as cuestións por as que foron, ben. Pero eu digo participación, cero. Propostas concretas, cero. Efectivamente. E entonces, bueno, como que non se nos pide? E logo para que era? Perdón, sigo falando. O único que fixo, efectivamente, como dixo a portavoz do BNG, unha proposta concreta, foi o BNG. Unha proposta que sí, efectivamente, calificamos de algo que entendemos de cara aos vindeiros anos, porque aquí se fala de cantidad de cousas que ni tan siquiera poden ir nos orzamentos. Como cando falamos da gardería, como vamos a poñer a gardería os envíos aos orzamentos? Temos que conseguir os terreos, e estamos en xestións para conseguirlos, e os vamos a ter os terreos para a gardería no seu momento. Pasamos o traballo e o esforzo, porque pode parecer moi fácil, só son 8 páxinas. Pode parecer moi fácil dar contestación a todas as propostas que pasou o BNG. Pero cada unha delas realmente hai que avaliarlas en profundidade e ver hasta onde, algunhas son moi fáciles, outras non son tanto, e ver hasta onde podemos chegar e que podemos facer en cada unha delas. Contestacións sinceras, que serían sinceras, que se mandaron tanto o BNG como o Partido Popular, como o PSOE, sobre cada unha das mocións. Contestacións sinceras, non dicindo xa vamos a facer mañán, xa vamos a facer tal. Non, contestacións sinceras facendo unha previsión a máis longo prazo en algún caso e a máis curto prazo en outros, porque hai mocións que no mellor nos próximos 2 anos pois é imposible que fagamos frente porque hai outras que son máis urxentes. Dentre as que propoñen os partidos de oposición, non das que proponemos nós, das que propoñen, hai que priorizar de alguna forma e algunhas non se van a facer ni mañán ni pasado. O BNG se lle contestou. Vamos a ver, as partidas orzamentarias teñen un nombre concreto por lei e non lle podemos poñer un nombre concreto por lei, por exemplo, dotar de instalacións o coworking, a non ser que podemos investimentos, ou alugar un espazo, non podemos poñer partida por lugar. Pero iso vai recollido en moitísimas partidas orzamentarias, como, por exemplo, unha campaña sobre as especies exóticas. Iso pode ir na de medio ambiente. Moitísimas das propostas que se lle contestaron e se lle explican no documento, que eu non sei se leron, Manel, por favor, son, ben, alguna vez desde que presido neguei o dereito a contestar máis que un par de veces ao señor Durán. E recordo porque eran contestacións, pero, Manel, xa estás empezando outra vez. Eu, cando remate, o que queira dicir, vai a dicir o que queira. Entendido? De que é certo? Sí. Vale, por favor. Estou no uso da palabra, vale? Por lo tanto, cando se quer buscar unha excusa para votar en contra, debemos buscar mil, porque claro, se non vamos a facer todo o que se nos propón, pois non, nunca vamos a ser posibles, nin nin o ano que ven, nin entre que dupliquemos o orzamento, seremos capaces de facer todo o que se propón. Por lo tanto, o que hai é unha clara intención de nunca chegar a acordos con este goberno. Esa é a clara intención que hai por parte da oposición.
a responsabilidade será de cada quen da súa votación. E ahora sí que algún voceiro decir algo e contestar o que acabo de decir, pode facelo. Sí, ben, vamos a ver. Efectivamente, que hai cousas que non poden recollerse así con ese nome nunha partida orzamentaria, pero tampouco concreta, eso pode ir en outras partidas xenéricas. Pero non di vostede, ou non din vostedes en cal, nin en cales, ni poden en partidas xenéricas, xa afrontará a brigada de obras. Eso que se responde a algunhas destas cuestións. Claro, porque é así, pero claro, cando se di que algunha cuestión xa realizará a brigada de obras, como por exemplo a cuestión esta que se di de Roupión, do arreglo dese tramo da estrada que piden os veciños e xa fará a brigada de obras, pero bueno, aí hai que conseguir uns terreos dos veciños e haberá que utilizar algún material e algunha cousa. Quero decir que, aparte da man de obra, hai tamén necesidade de material. Que máis se pon aí, perdón, ese punto concreto? Que? Que máis se pon aí? Que cando podas incluirá nun plan da Diputación onde se Bueno, pois é o que estamos dicindo, que dixemos antes. Dígame de onde sacamos os cartos para facer eso, por favor. Os 40.000 euros que esta proposta que presentou o BDG foi anterior a que tuverades 40.000, dixeche que si a quisiera falar. Portavoz, pero vamos, non vamos a falar aquí todos os concelleiros. Esta proposta se nos trasladou antes de que rebaixarades 40.000 euros no orzamento inicial que tiñades para o centro de día. Si realmente tuverades vos tamén vontade de chegar a acordo con de máis tal, con eses 40.000 euros que tiñades liberados, poderíades meter calquera das partidas que están aquí propostas para amosar a vosa vontade de chegar a acordo. Eso xa non foi posible. Ninguna vontade de chegar a acordo. Eso xa non foi posible. Pero, por favor, que letras pizas, por favor, señor Casal. Hasta ahora falamos todos e ninguén perdeu a compostura. Hasta que tomeu a palabra. No, si xa sei, pero hai que aprender a controlar, se tamén aprendo. Xa me dixetes unha vez, te expliquei. Mira, perdón por tú. Vamos a ver. Os que estaban, Cristina e Ramiro, o señor Oubiña e o señor Andrade, que estaban na reunión, ben dixemos que os 40.000 euros rapidamente descenderon, porque fixeron falta para distintas partidas e se quedaron, creo que, 26.000 euros. E había outras partidas onde había propostas do BDG tamén onde subir, e subimos, efectivamente, e subimos para o peche da angustia, e subimos no que nos recomendaban as subvencións nominativas, e subimos, pois sí, en igualdade e outras, e en centros educativos. Realmente non teñen montar alguna de chegar a acordos con nós. E sí, pero bueno, poden argumentar. Non, vamos a ver, o de enviar unha resposta por escrito en vez de xuntarse a falar xa tamén indica a vontade que uns e outros podemos ter. De todas maneiras, creo que isto xa se sale do que debe de ser un pleno, non? Porque non podemos convertir isto nunha conversa entre dúas organizacións políticas, que debería ser, en outros termos, outras circunstancias, e non, despois de rematado o punto do pleno, intentar explicar ou intentar justificar as actitudes de cada un. Eu penso que esa non é a cuestión. Si quer seguir aportando, se non, pasamos a votación. Non, eu creo que non hai máis. O sea, nós temos os nosos argumentos e vostedes teñen os seus. E, desde logo, non coinciden. En absoluto. Ben, sobre a pantomima das asambleas, vamos a ver. Cando temos asambleas veciñais, xa a casi o día seguinte están facendo cousas das que nos mandan ali. O que se dixo na reunión foi que os grandes investimentos que solicitaban non íbamos a poder incluir os nestos orzamentos. Pero si o parque infantil que se fixo na Ribeirinha, pois xa saliu desa asamblea. Pero bueno. Procedemos a votación. Votos a favor dos orzamentos? Votos en contra? Vamos a hacer un receso.
Los partidos están determinados. Y a partir de ahí, lo mayor normal es que esto pasa muy bien. Sí, trabajar, sí. Me la llevo, que te llevo de su pie.
Sí, eu, a mí xa se pode visto aquí, sí, non podía. Eu sabía que xa se xentar. Aquí, teño visto aquí 10 veces, pero non porque que eu conocía que non sei. Foi unha sorpresa, que non había, claro, non había días, non,
claro, el además está, bueno, anda por ahí y tal, pues vamos como en Alicia, ¿sabes que según una ortografía do pleno que nos vale? Sí. Una fotocopia. No diga que a ver, pero explica que sí, a ver, Bueno, vamos a ver un par de fútbol. Ben, continuamos coa sesión. O punto número 4 do día de aprobación de prezos públicos, actividades deportivas e culturais. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Bueno, que traemos en pleno os prezos públicos para os campamentos de verán. A pretensión é facelo desde o Concello, facer unha bolsa de traballo para monitores de tempo libre, e contratar directamente e poñer a funcionar o que sería o campamento de verán e o taller de madrugadores, de maneira que puderamos ter un servizo desde as 7:30 da mañán hasta as 2 da tarde. Para iso, bueno, o Servicio Técnico de Intervención pois fixo o seu estudio e pois a proposta é que o campamento de verán de 5 horas diarias sexa de 60 euros ao mes completo, 40 euros por quincena, 15 serían si os... porque o campamento empezaría xa, estaría aberto a partir do día seguinte o que acaban as clases e estaría aberto hasta o primeiro día que empezan as clases no mes de setembro. Entonces, collería unha semana de setembro e unha semana de xuño. Entonces, esa semana sería un prezo de 15 euros. O servizo de madrugadores tería un prezo de 20 euros mes completo por un período de 2 horas e media, de 7:30 a 9. A quincena serían 15 euros, 12 euros mes completo se fora pois, a duración de unha hora, de 8 a 9 da mañán, se é quincena 8 euros e no caso das semanas de xuño e de setembro sería 7 euros e medio polas 2 horas e media e 4 euros de 8 a 9 por unha hora. Pois a proposta é estes prezos públicos para o campamento de verán con taller de madrugadores. Por o Partido Socialista. A mí me parece unha boa actividade, sobre todo o taller de madrugadores para poder conciliar a vida laboral, sobre todo das nais, a vida familiar. O Concello, o outro día dixos nos que era deficitario os campamentos en 18,76 e o taller de madrugadores en 2,44, pero bueno, o Concello está para prestar servicios, non está para axudar as persoas, por lo tanto, o voto noso vai ser afirmativo. Por o Bloque Nacionalista, Sí, boa tarde de novo. Ben, a nos parece tamén unha boa actividade, unha boa alternativa. Celebramos a opción de que sexa directamente o Concello, por lo tanto, a Administración Pública que xestione estas actividades. Gústanos, ese é o camiño correcto. Por lo tanto, vamos votar favorablemente. Simplemente, por curiosidade, unha pregunta, si sabemos si isto resulta así tamén con estes precios máis baratos ou non que o do ano pasado, non? Para saber aí se a diferencia é grande, non? É unha simple curiosidade, non? De normativa. Por o Partido Popular.
Bueno, no, pues quería contestar sobre eso. Bien, estando de acuerdo que hay que hacer actividades separadas, como se venía haciendo otros años, lo que sí que no estamos de acuerdo es una forma de hacerlo. Creo que el cálculo que tenéis hecho no es correcto. Vosotros calculáis un monitor para cada 15 o 20 niños y realmente el reglamento del asunto del 5/2000 establece que por cada 10 menores tiene que haber un monitor, por cada 50 niños tiene que haber un director de monitores, con lo que los números, si la actividad en por sí, calculando 50 niños sería deficitaria en 1.000 euros mensuales, si tenemos que contemplar, y creo que hay que contemplar, que cumpla la legislación correspondiente y tener un monitor por cada 10, nos vamos realmente a un déficit mensual de 1.500 y 2.000 euros dependiendo de los niños. Creo que lo que no tiene sentido es que si se hacen las actividades, el año pasado se hacían con un coste de 50 euros, tiene que intervenir la administración. Hoy lo que queremos es hacerla teniendo un coste de 2.000 euros, pues es curioso que hace media hora estemos hablando de los presupuestos de hacer cosas y estemos dispuestos a hacer lo mismo, gastando más dinero y no cumpliendo la normativa, ya en el cálculo que vosotros tenéis. Pero bueno, sabréis si tal. Nosotros estamos dispuestos a decir, queremos que hay que hacer la actividad igual que se venía haciendo, creo que hay que mejorarla si se puede mejorar, pero sí que lo que no tiene sentido es, creo que como responsables públicos lo que tenemos que ser es eficientes con los recursos que tenemos. Si son sobrantes en alguna actividad, emplearlo para otras necesidades que creo que se concedían muchas y en caso de que hubieran remanentes, incluso mirar de bajar impuestos a los vecinos, pero creo que no estamos para gestionar de esta forma este recurso y oye, tener un déficit mínimo de 2.000 euros mes. Estamos hablando de probablemente 3.000-4.000 euros en el verano, en una actividad que se puede hacer de la misma manera, con el mismo coste para los niños y sin cumplir ningún tipo de ilegalidad. Bueno, yo creo que en ningún caso había un monitor por cada 10 niños hasta ahora, entonces fue bueno mirar, pero hasta agora non era así nas actividades de verano. E vou a decir, ademais, que o prezo era por 4 horas 50 euros. Estamos falando de 5 horas e non había servizo de madrugadores. As necesidades son así, cada vez hai maior necesidade por parte das familias que a xente traballa e necesitan servizos pues, de conciliación da vida laboral e familiar. Agora mesmo nesta ponte que hubo aí atrás, que creo que foi solamente un día ou 2 non lectivos, foron 30 nenos os que quedaron, pues, neste caso, unha xestión das propias AMPAs, no colexio facendo un campamento de conciliación. A necesidade, a verdade é que urxe, por eso esta ampliación de horario e, sobre todo, o servizo para as familias que chegan temprano. O director de campamento contamos con él, forma parte da propia... Non, porque é un traballador do Concello. Nos contamos con o Rubén, que é monitor deportivo e ten capacidade para, sí. E logo, bueno, imos contratar as persoas necesarias para levar a cabo esta actividade. Perdón? Eu que lle digo é que non había, de todas formas vamos a mirar, pero non había 10 nenos por monitor hasta agora no Concello da Pobra en todos os campamentos, porque os coñezo. E non había un monitor por cada 10 nenos. Non sei se incumpría a legalidade. Eu, a verdade, non o lín. Preguntei, non, xente que sabía, díxome que era 15 nenos de infantil e 20 de primaria. Sí. Pero, bueno, non o lín, entonces, bueno. Te digo dos cosas. Primero, que el Ayuntamiento cuando organizaba los concellos, los cursos por lo que a mí me ha manifestado, obviamente, una de las cosas que se preocupaban es que hubiera el número de monitores necesarios que establecía la ley y la empresa que se contrataba era lo que hacía porque realmente era su responsabilidad, lo primero. Lo segundo, creo que para hacer un cálculo de unas horas de una actividad que todos estamos de acuerdo que es importante hacerla, igual que, oye, si podemos hacerla de 10 horas, no de 4, si la gente lo necesita, creo que es importante hacerlo. Pero creo que también lo que es importante hacerlo es ser estrictos con el gasto. Sí, y entonces, lo que sí te digo es que ya como lo tenéis planteado, contando que fueran 15 o 20, es un déficit de 2.000 euros, 2.500 euros en 2 meses y medio. Si contemos cumplir la normativa, y yo creo que hay que cumplirla, y un monitor portal, nos vamos tranquilamente por el doble. Y entonces creo que si hay una empresa privada que lo gestiona, lo hace por el mismo dinero, aunque si subimos horas, pues en vez de 50 del año pasado, cobrarán 55, 60 o 65, pero es un coste que el ayuntamiento no tiene. Creo que lo que no tiene sentido es que vengamos de unos presupuestos donde todos coincidimos, hay muchas carencias, y por otro lado, para dar un servicio que puede no tener un coste para el ayuntamiento, costando lo mismo para los usuarios, y nos
Quedeime. Bueno, hasta agora non era así, non se daba ese servicio desta maneira, non sei como lle salen as contas a esa empresa, pero iso non é o tema. Mire, no último pleno, o Partido Popular facía unha proposta de dar a cada familia onde nacera un neno, non recordo se eran 400 euros ao ano. Vale, entonces, hai moitas e diferentes maneiras de xestionar os cartos públicos. Dar un servicio deste tipo que non chega para nada a cantidade de que vostede propoñía pois hai un mes, a verdade non entendo agora mesmo estes argumentos que chocan totalmente coa súa propia proposta de hai un mes, totalmente, porque ademais é que sería totalmente insuficiente. Sí, claro. Vamos a ver, nosotros la propuesta que traíamos es para fomentar el nacimiento. Creo que son inversiones y políticas que son importantes de hacer. Perdón, yo te escuchamos. No, nos centramos no debate desta moción. Yo he preguntado... Eu digo para as dúas partes. Yo ya acabo ahora. Es decir, creo que lo que no podemos es mezclar cosas. Esa moción no se aprobó porque el resto de los grupos entendieron que no era interesante o importante fomentar el nacimiento de este municipio y que todos somos conscientes que es un problema y es un tema distinto. Yo lo que sí quiero es que lo que no podemos hacer actividades, por muy bien que queramos hacerlas públicas o como las queramos hacer, que realmente podemos hacerlas por el mismo coste para los niños y para sus padres que hacerlo privadamente y no tener un coste. Si vosotros creéis que es primero hacer un planteamiento y un cálculo cumpliendo la normativa, nosotros creemos en no. Y segundo, si es una actividad que tiene déficit por hacerla internamente el ayuntamiento y si externamente no tiene déficit, es un dinero que nos ahorramos y que podemos dedicar a otras muchas cosas. Siempre tuvo déficit, ¿eh? Es decir, incluso cuando sí, no deportivo sí. La empresa, no, pero igual, estamos hablando de un mismo campamento. Bien, procedemos a votación de moción, votos a favor, abstencións, votos en contra, queda aprobada. Una moción non presenta a resposta do Goberno. Pasamos ao punto número 5, que sigue unha moción do Grupo Municipal do PSOE solicitando a rehabilitación das pistas deportivas do Castelo. A palabra a voceira. No ano 1994 inaugurouse a pista polideportiva do Parque do Castelo. Este feito foi dunha gran importancia debido a que os deportes que nela podíanse practicar tiñan unha gran implantación e aceptación no Concello. En ditas instalacións podíase practicar tenis, fútbol, baloncesto, voleibol, e que existían as dotacións necesarias para a súa práctica. Cos anos, estas instalacións foron desvirtuándose, poderíase dicir que quedando case no abandono. Na actualidade, a pista polideportiva ten uns valos separadores que no seu momento eran útiles para a práctica do tenis e poder organizar competicións desta disciplina. Convén destacar que no centro do pobo non existen lugares no que os rapaces podan xogar a pelota, xa que está prohibido. Os acordos que se solicitan son readaptar a instalación deportiva do Parque do Castelo na que se poden practicar fútbol, fútbol, balonmán, baloncesto, voleibol, tenis, etc. Elaboración por parte dos técnicos municipais dun programa de actividades que promovan as actividades deportivas nas instalacións deportivas ao aire libre. Rodrigo. Sí, pero nós vamos votar favorablemente a esta moción porque é certo que a día de hoxe ali non está preparada esas pistas para efectivamente desenvolver toda ese tipo de actividades. A parte que está máis da estrada xerada, que está máis á esquerda, non ten xa ningún tipo de elemento co que se poda facer ningún tipo de práctica deportiva e, por tanto, efectivamente, parece-nos que é correcto o análisis que se fai desas pistas e as propostas e, por tanto, vamos votar favorablemente. O Goberno. Ben, as pistas do Castelo se dividiron en 3 espazos para facelas máis útiles para a práctica de deportes e así poder dar máis opcións aos usuarios. Pensamos que nese momento o Goberno que fixo esta actuación tivo en conta a demanda social que había en aquel momento, non? Nos estuvemos asesorando e enterando de como estaba esta cuestión socialmente, o que se opinaba e sacamos en conclusión de que non hai ningún tipo de demanda en outro sentido. A participación na Liga Interclubs de tenis fai necesario un complexo de 3 pistas de tenis. Se levan a cabo anualmente un mínimo de 5 torneos ao ano
entre ligas de verán, primavera, trofeos, e é indispensable ter as 3 pistas. Por outro lado, teñen uns vestiarios cerca onde se poden cambiar, polo que faen que este espacio sea o máis aceitado para este tipo de competicións. Ali non se levan a cabo nunca competicións oficiais nin de fubito nin de baloncesto, que se fan en outras instalacións deportivas. As 3 pistas se poden utilizar para tenis, pero tamén se poden utilizar unha delas para tenis, outra para fubito e outra para baloncesto. Si é certo que non teñen unhas dimensións demasiado grandes, si sirven para a práctica de grupos menos numerosos e pensamos que é máis beneficioso que perxudicial este tipo de reparto. As pistas de tenis tamén as utilizan outros usuarios, ademais dos que están no club, e no verán, según din as persoas responsables do deporte, pois hai unha gran demanda e casi nunca hai horas libres para acadar un tempo para o seu uso. Tamén hai outras pistas no Pobo onde practicar deporte, por exemplo, a de Lamas e Andrés, a de Raquel Soler, ten unha de fubito e unha de baloncesto, Lamas e Andrés fútbol, e logo hai as pistas de zonas rurais. Entón, nos pensamos que non hai unha demanda social neste sentido, que non é unha preocupación que nos achegaran desde os usuarios, e entón pensamos que non é necesario este cambio, posto que as vallas que dividen os 3 espacios non son elementos móviles, son elementos físicos ou fijos, e pensamos que agora mesmo non ten isto razón de ser. Entón, si no futuro vemos que a xente, que os usuarios demandarían estes cambios de unha forma mayoritaria ou polo menos sensible, pois evidentemente se faría, pero ahora mismo pensamos que non é así. Entón non vemos a necesidade de cambiar. O Partido Popular? Bueno, pois parece que fixemos algo ben nos últimos anos. Se temos pistas están ben, se estemos tamén en Lamas e Andrés, pois eso fixose aí durante os últimos anos, non? Non obstante, se se pode mellorar, pois por que non mellorar? Por iso nós estamos de acordo que se se pode mellorar as pistas de Pascal, pois hai que mellorar. Por iso vamos a votar. O Partido Socialista? A ver, os usuarios poden a un grupo decir unha cousa e outros usuarios poden opinar outra distinta. É certo que no seu momento cumpriron unha función. Houve un momento que a demanda de xogar ao tenis era inmensa neste concello. Facía falta esas pistas, as dúas que están onde está Eroski, no Arenal, facía falta todas as pistas posibles. Agora, máis que nada non é o tenis o deporte de moda. Podese dicir que máis que nada moitas persoas que estaban no tenis están no pádel. As pistas, bueno, vostedes entenden que non é necesario ni siquiera unha elaboración por parte dos técnicos municipais un programa de actividades, bueno, pois supoño que xa todo estará ben. Nós pensamos o contrario, nós transcribimos demandas que outras persoas nos fan chegar. Tamén é certo que os rapaces no centro do Pobo non teñen onde xogar a pelota, pero ao mellor dinos vostede o recuncho onde exactamente para poder tamén os pais e iso que queren por rapaces hoy, tenos que ir o recuncho onde podan facer. Agradecer aos demais grupos políticos da corporación o seu apoio, porque nós creemos que sí que necesitan readaptar a instalación, nada máis. Sí, eu simplemente quería comentar unha cousa que, vamos a ver, que aí se fagan competicións oficiais de tenis, non impide que, mentras non hai esas competicións oficiais de tenis, aí poda haber unhas porterías destas de fubito, ali postas, porque sí que é certo, basta que estedes ali no verán, que van mogollón de rapaces do Pobo a xogar ali ao fútbol, a pelota.
non son competicións oficiais. A día de hoxe, nos guste ou non, pois xogar a pelota, o fútbol, é o deporte mayoritario entre os meniños. E un meniño que sale da súa casa con 9, 10 anos e quere ir a xogar o fútbol, ou vai efectivamente aquí ás pistas de Lamas Andrés, ou non ten outro sitio no concello, non? Por lo tanto, a nós nos parece que non hai ningún tipo de problema, como solicita esta moción, de que se podan facer outro tipo de... se practique, aquí non fala de competicións oficiais, se practique outra serie de deportes, e por lo tanto que hai ali, nas outras dúas, nos outros dous, nos 3 cachos que hai, pois nos 2 que non teñen nada, que hai unhas porterías destas, e que cando hai unha competición oficial de tenis, efectivamente, acaban de dicir que hai unha instalación municipal ali ao lado, se retiran, hai a competición de tenis oficial, e cando acaba, se poden volver a poner eso, e aseguro-vos que iba a haber moitísima rapazada, meniños, xa digo, aí de 10, 11, 12, 13, 14 anos, que o que queren é xogar un poquinho a pelota, que iban a ir ali, non? Entón, eu, nese sentido, non vexo incompatible unha cousa con outra, pero, bueno, tampouco enredemos máis, non? Bueno, nós, como dixen antes, e eu volvo a reiterar, non recibimos ningún tipo de suxestión nin información nese sentido. Entón, sí que hai unha pista que sí poden ir xogar ao fubito actualmente. Bueno, si os grupos da oposición van a votar a favor desta moción e están todos de acordo, pois evidentemente haberá que facelo, pero que a nos non nos consta esta demanda social e pensamos que sí que hai un sitio adecuado. En canto de facer móviles as separacións para poder practicar o tenis cando haya competicións, bueno, pois poderán ser móviles, ahora mismo non o son. Entón, bueno, pois nós pensamos que non é algo que sea pois unha preocupación da cidadanía neste momento. Particular. Unha puntualización que non ten nada que ver con eso, pero se algún día se fai algo aí antes de nada, pois arreglar as gradas da alta, porque eso dá despois. E eu vou contra polo Grupo Socialista. Pois, a ver, nada, repetirlle que si non recibe o goberno unha suxestión, recibe no Partido Socialista, e me parece que é tan válida como as suxestións que reciben os pobres. Efectivamente, será un traballo máis para a vida, que tende a recolocar e quitar as bases. Despois non dá tempo para que, bom, se vai a quitar as hipotenas, pero bueno, iba. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE solicitando a creación dunha ordenanza municipal de transparencia. Ten a palabra, por favor. Bueno, esta moción ven a conto pois de outra que xa se truxo o día 10 de setembro do ano pasado, na que solicitábamos a creación dun portal de transparencia. Consideramos que o libre acceso á información do sector público é un dereito básico da ciudadanía, cuxo efectivo posta en práctica é necesaria tanto para lograr a transparencia como para maximizar os beneficios que o traballo das entidades do sector público pode exercer na sociedade. Solicitamos a creación dunha ordenanza que cumpla cos vaivén, o sea, que queda afastado o seu cumprimento dos vaivén políticos tomando como eixos a vocación do servicio real, calidade da información que se entrega, as transparencias no propio proceso de transparencia, implicación interna e externa da ciudadanía e da máis sociedade civil, e o que se solicita no acordo é a redacción e aprobación dunha ordenanza municipal de transparencia que regula o acceso á información e utilización dos contidos do portal de transparencia municipal aprobada na moción do pleno ordinario do 24 de setembro de 2015. Aproveitar para dicirlle que a propia FEGAM ten xa unha ordenanza ao respecto colgada na súa página, que ao mellor, bueno, pois eu vina, por lo menos, solo en castelán, que había que traducirla e adaptarla simplemente pois ao que o goberno considera, sobre todo a lei de transparencia. Sí. Ben, a nos parecenos que correcto, non? Ademais é algo que legalmente corresponde facer ao Concello, que
debe facer e que é bo, que sería bo que estivese feito xa, non? Pero por iso ímos votar a favor. O intervido polo goberno. Realmente non é unha obriga legal ter unha ordenanza municipal de transparencia, si é unha obriga legal ter un portal de transparencia. O portal de transparencia municipal lo vamos a facer, efectivamente, e porque nos obriga a lei, temos que cumprir con ela. A ordenanza, pois, se se aproba, pois tamén a faremos. Se tomamos a DCGAM, podemos tomar a DCGAM, que é moi xenérica e prácticamente non aporta nada ao que é a lei de transparencia en sí misma, pero se é necesario facer unha ordenanza, pois a faremos tamén, unha vez que rematemos coas que están aprobadas xa no pleno e vayamos redactándolas. En todo caso, como aquí hai representantes de partidos que gobernan a Diputación, pois tamén estaría ben que a Diputación sacara unha liña para axudar aos concellos a levar a cabo o portal de transparencia, porque o traballo é inxente de todo o que hai que facer para subir aí. Eu asistí a unha jornada de formación sobre isto e eu plantexei, creo que xa comentei alguna vez, a un dos responsables de transparencia a nivel do Estado e me dixo que sí, que efectivamente sabían que era un problema para os concellos, pero que éramos que tínhamos que saber como responder eso. Non estaría mal que sacara unha línea para, polo menos, durante un ano, porque o traballo máis inxente o primeiro ano para o funcionamento, despois sigue sendo, pero é máis admisible. E nada, votaremos a favor tamén. O Partido Popular. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade e pasamos ao seguinte punto do día. Non sei, non é que nos aquí. O número 7, moción do Grupo Municipal do PSOE tamén relativa á ampliación dos vehículos de emerxencias sanitarias. Ten a palabra por todo. Bueno, a explicar que viñeron todas xuntas porque estas eran as mocións que viñan para o anterior pleno, pero bueno, eso. Tuveronse que trasladar, pois eso, por unha cuestión personal. A ampliación do parque automobilístico, en número, en antigüedade, o desgaste e o mal deseño das infraestructuras viarias e por riba de todo as condicións climatolóxicas adversas en Galicia fan que cada vez ocorran máis accidentes na nosa comunidade. Se a todo isto lle engadimos o envellecemento da población e o empeoramento da calidade de vida por culpa da crise e dos recortes sanitarios, vemos necesaria a ampliación dos vehículos de emerxencias sanitarias, pois o número de usuarios creceu significativa nestes últimos anos. Tan só hai 2 ambulancias de soporte vital básico situadas en Boiro e en Ribeira para atender a toda a poboación dos concellos da Arousa Norte, de Ribeira, da Pobra, de Boiro e de Rianxo. 2 ambulancias, máis ou menos, para máis de 68.000 personas, que están provistas de 2 técnicos sanitarios e se as circunstancias o requiren, dun médico. Hai 2 opcións, ou unha das ambulancias pasa polo PAC, máis cercana a recoller un médico de urxencias, ou actívase a ambulancia medicalizada máis próxima, que está en Santiago de Compostela, e si está libre. Os acordos que se piden é que se solicita a Administración unha unidade máis de soporte vital básico ou soporte vital avanzado, que esta ten 2 técnicos, que esta en lugar de ter 2 técnicos, ten un técnico e un médico, para atender a zona da Arousa Norte. O segundo acordo é que se faga a forza necesaria para que o trazamento idóneo sexa a nosa vila, por centricidade, pois cando as 2 ambulancias que temos asignadas na actualidade están nos seus puntos máis alonsados, o noso pobo é o máis perxudicado, e situando no noso concello reduce a radiación de cada ambulancia e aumenta a súa efectividade. Sí, efectivamente, aquí unha moción que fala dun problema real que existe na atención sanitaria, fai unha proposta bastante sensata no sentido de que se solicite a Administración unha unidade máis e que se faga a forza necesaria para que o trazamento sexa aquí na Pobra, non? Entendo que, en principio, trasladar esa proposta a Administración que corresponda con proposta de que o trazamento sexa aquí na vila, pois, a ver, despois, efectivamente, xa se verá o recorrido que poda ter isto, pero en principio a nos parece que o problema existe e, por tanto, intentar desde a corporación, desde o pleno da Corporación da Pobra, pois, facer ver a Administración a existencia dese problema e facer a proposta de solución. Por tanto, vamos votar a favor. E por o goberno ten a voz o Concello de Sanidade. Bueno, neste caso nós tamén creemos que é unha moción a que vamos a apoiar. É verdad que é algo que se ven solicitando xa desde fai tempo, sabemos da escasez
de ambulancias que hai nesta zona. Neste caso vamos a apoiarla. Sabemos tamén, como saben os demais portavoces e concelleiros, da dificultade que supón isto, porque sabemos o problema que hai das ambulancias e a xestión que fai pois a administración, que a privatización das ambulancias, as empresas que veñen e todos os problemas que hai, pero desde logo vamos a poñer todo o noso empeño para levar a cabo os dous acordos que se presentan nesta moción. Creemos que é algo necesario e como noutras moitas, pois poremos o noso empeño en poder conseguir que haya unha ambulancia máis e a poder ser que a ubicación sexa pois no noso concello. Partido Popular. Bueno, pois do Partido Popular tamén vemos que sí, que tamén é necesario e nos vamos a apoiar esta moción. Algo máis? Votos a favor? Aprobado por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto do día, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o Consello Escolar Municipal. Ben, bueno, xa outro día na comisión informativa me decía un concelleiro do PP outra vez estou aquí con esta trela e efectivamente, outra vez, o Consello Escolar Municipal é unha antiga demanda, todos sabemos. O BNG considera que o Consello Escolar Municipal é o foro adecuado onde se deben determinar as necesidades dos centros educativos e onde se deben debater as propostas para dar solución a estas necesidades. É un instrumento importante tamén de activación cidadá e, como dicía, unha bella demanda que ao longo dos distintos mandatos do Partido Popular fomos insistindo constantemente para que se puxese en marcha, fixeras un regulamento, deraselle moitas voltas a ese regulamento, finalmente o regulamento aprobouse, incluso se chegou a determinar os representantes sociais que debían de formar parte dese Consello Escolar Municipal, pero aí quedou a cousa, nunca chegou a constituirse e, polo tanto, nunca chegou a ter efectividade. Así que, na mesma liña en que trouxemos outras iniciativas de participación cidadá en plenos anteriores a consideración desta corporación municipal, nesta ocasión traemos este órgano de participación cidadá que é o Consello Escolar Municipal, tan importante, o que nos consideramos tan importante, e os acordos que se piden son que o Goberno Municipal revisará e actualizará, de ser necesario, o regulamento que determina a composición e funcionamento do Consello Escolar Municipal e constituirá e poñerá en marcha o Consello Escolar Municipal antes de que comece o próximo curso. Grupo Socialista. Como en outras ocasións, eu creo que polo menos unha moción deste sentido foi en cada legislatura, foi polo menos unha en cada legislatura. Sempre o voto foi favorable porque nós creemos que o Consello Escolar é un órgano de consulta e asesoramento e que facilita a participación cidadá, incluso a programación e xestión na enseñanza, por tanto, nos parece que se debería poner en marcha. O Goberno ten a palabra por ao Concello de Educación. Nós tamén somos favorables a este xeito de participación cidadá. De feito, estamos preparando o regulamento de participación cidadá, revisando as aportacións que fixo o BNG e, bueno, penso que tratando de melloralas. Entón, encaixa perfectamente no noso espírito de tratar de darlle voz a todos os sectores sociais e, por suposto, no tema da educación, que é tan importante, pois pensamos que esta moción ven nun momento axeitado. E, bueno, aproveitando tamén un xermen que é o punto de encontro donde actualmente está funcionando moi ben a colaboración de todas as AMPAs do noso concello e todas as direccións dos centros. Entón, é un xermen xa moi importante que está aí e só habería que darlle forma oficial e aumentar o número de a representación da Corporación Municipal e, bueno, darlle unha forma oficial. Entón, estamos de acordo con esta moción. O Partido Popular.
Bien, pues nosotros también estamos de acuerdo con la moción y creo que se aprobó en su momento, creo que se constituyó, como bien dice Cristina, el reglamento y se nombraron los representantes. Por lo que yo he averiguado o preguntado, porque estas cosas te vas enterando a veces, no siempre he averiguado. El gran problema es que se emitieron oficios a todas las instituciones, colegios y tal y cual, y la mayoría me contestaron nombrando representante. Espero que, oye, se consiga que los representantes correspondientes para que las cosas funcionen y, oye, la educación es algo fundamental en una sociedad como la nuestra y creo que todo se puede mejorar en ese sentido. Ahí hay que estar. Bueno, Si eu quería facer unha puntualización, o BNG non fixo aportación sobre o Regulamento de Participación Cidadá, senón que o BNG presentou a aprobación deste pleno, polo que decía a concelleira, presentou a aprobación deste pleno o Regulamento de Participación Cidadá. Evidentemente que como calquera regulamento se pode mellorar e estou segura de que ustedes non facemos. Pero, bueno, o regulamento foi presentado polo BNG. E en canto ao Consello Escolar Municipal, pois nada, se todos coincidimos, me alegro que todos coincidamos en que é un órgano de participación necesario e que en canto antes pois se faga efectiva a súa Constitución. algo máis? Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. E pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á mellora da seguridade viaria nas rotondas do Concello. Sí, bueno, esta moción ten como obxectivo que se revise a configuración de dúas rotondas, concretamente, as dúas rotondas que dan acceso aos dous peiraos deste concello, porque sobre todo unha delas, a que está situada na Covecha, soporta unha masiva afluencia de tráfico pesado polos autobuses da estación de autobuses e polo tráfico portuario, e é unha rotonda cativiña que dificulta ás veces as maniobras ou que fai difícil as maniobras dos vehículos. Ademais, a isto acompaña esa especial regulación do tráfico no entorno da nova gasolineira do Porto. Todo iso fai que ese sexa un punto onde nós apreciamos que se pode mellorar bastante a seguridade viaria. Algo parecido sucede coa rotonda que dá acceso ao Peirao Vello, porque, sobre todo en determinados días, como os mércores que hai mercado e no verán, soporta moita afluencia de tráfico, o semáforo pecha bastante pronto, co cal ali se producen constantemente neses momentos aglomeracións e existen melloras que se poderían facer para facilitar, sobre todo, o tránsito portuario, porque os traballadores do Porto se nos teñen queixado e os bateeiros e os mariscadores se nos teñen queixado de que estes atascos que se producen ali dificultan o seu traballo. Polo tanto, o que solicita esta moción é que o Concello Poboado de Caramiñal ben de seu ou ben diante das administracións ou entidades acaídas, porque non aí ten competencias Portos, levará a cabo os estudos opositivos necesarios para mellorar a seguridade viaria e do tráfico nas seguintes rotondas: a entrada ao Peirao Comercial e a dos Xardíns Valle-Inclán e Rúa Xerardo Fernández Albor. Tamén non sería malo contemplar nestas rotondas o mellor a posibilidade, sobre todo na do Peirao Vello, a posibilidade de arbitrar dous carrís para facilitar nun deles o acceso ao semáforo e no outro o desvío hacia o Peirao Novo. E, ademais desas cuestións relacionadas basicamente coa seguridade viaria, nos traballos de mellora, o segundo punto dos acordos, incluirás a sinalización vertical e horizontal, porque carecen da sinalización necesaria, a instalación de paneis de dirección e tamén a eliminación dos elementos que poden contribuir ao agravamento das consecuencias dos accidentes. E, ademais, o embelecemento e identificación da infraestructura do seu entorno non só nas dúas rotondas sinaladas, senón tamén nas que se sitúan nos accesos á autovía, porque as dúas rotondas de acceso á autovía realmente poden ser un exemplo do feísmo ese que ás veces aparece nos xornais, non? Porque, bueno,
están así un poquinho a monte. Entón, ademais da cuestión da seguridade viaria, tamén pedimos que se contemple o envelhecemento desas rotondas, que ao fin e ao cabo son a entrada á nosa localidade e, polo tanto, é a primeira impresión que se levan que nos visite e acceda por aí. Por grupo socialista. Efectivamente, que as rotondas necesitan, sobre todo, a parte esa que están donde a gasolinera, ali necesítase, a veces eu creo que a xente vai con precaución e non hai moitos percances ou non hai percances, porque aquilo, desde logo, non sei, eu creo que ben señalizado non está. Vou votar a favor e non máis. Polo goberno moi interviu. Pois sí, efectivamente hai diferentes problemas en distintas zonas do Concello relacionados coas rotondas. A máis grave, dende logo, é que se dá na zona da Covecha, nas inmediacións da estación de autobuses, onde a súa construcción no seu momento, pois, o mellor, hubo que pensar un pouco mellor. Hoxe en día, se cadra é bastante complicado topar unha solución mellor. Pero tamén é un problema o cruce, que cambiaron despois de construir a gasolineira. Non sabemos moi ben exactamente por que motivo, porque funciona mellor antes que agora, que é un auténtico caos e todos os coches que estén ali paran porque non saben exactamente quen ten a prioridade, sobre todo se son de fora, evidentemente. E é un tema que se foi trasladado no seu día a Portos de Galicia. E, bueno, polo de agora todavía non tomaron ninguna medida. Son todas as rotondas e todos os cruces que estamos aquí mencionando non son competencia municipal. Por lo tanto, o deber de ser non ten que ser sempre diante desas administracións que ten que ser Portos de Galicia, como comentaba, e, por outro lado, pois, a Consellería de Medio Ambiente e Infraestructuras, bueno, a Axencia Galega de Infraestructuras, o sea, a quen temos que dirigirnos para comentar esta problemática. Por lo tanto, nos estamos de acordo e vamos a votar a favor. Polo Partido Popular. Nosotros, cualquier medida que vaya a mejora de la seguridad viaria, lógicamente vamos a votar a favor. La complejidad, el tránsito que hay, pero ojalá se mejore, pero la solución es compleja porque ya se estudió en varias ocasiones y que yo creo que más influye es la tránsito de circulación que se cambió y creo que es lo que deberían cambiar por lo menos para hacerlo un poco más. La rotonda de la Covecha, el acceso al autobús está regulado, no se puede hacer directamente y es una complejidad. Realmente la estación de bus es igual, pero es un positivo. Todo lo que se pueda mejorar. Nada, un par de precisións. No que se refire a rotonda da Covecha, efectivamente, que o máis problemático non é a rotonda en sí, sino un acceso á estación de autobuses que hai que contemplar e o cambio nas preferencias do outro cruce que vostede dicía que non sabe moi ben por que as cambiaron. O sea, está claro que as cambiaron para facilitar o acceso á gasolinera nova, aquela que se situou ali, e que en principio era só para dar servizo ao porto comercial. En principio, eso era o que se establecía nas bases. Pero bueno, eso, que efectivamente aí hai que, eu creo que todos coincidimos en que hai que facerle un cambio para mellorar a seguridade. E alegrome de que todos estemos de acordo en eso. Algo máis? Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a dotación de melloras no Parque Infantil do Castelo. A palabra, señor Casado. Sí, ben, son dúas cousas moi concretas para o que se solicita para o Parque Infantil do Castelo, partindo da base de que é a zona infantil que de máis usuarios, de máis meniños e meniñas van no noso concello, na época de bo tempo, bueno, que xa empezou ali, hai moitísima xente, tanto meniños e meniñas como os propios pais, e a nós nos parece que hai dúas deficiencias que sería importante solventar. A primeira é que non só ocorre neste parque, hai outros no Concello onde tamén ocorre, pero, bueno, esta é unha moción referida ao Parque Infantil do Castelo, non ten o panel explicativo que é obligatorio por lei, polo decreto da propia Xunta sobre seguridade, normas de seguridade nos parques infantís, o panel explicativo, a sinalización na que aparece indicado o teléfono público máis próximo, a localización do centro de saúde, o teléfono de urxencias sanitarias, etc. Unha serie de cuestións que outros parques daqui do Concello si teñen. Logo hai outros que
pouco. Pero, bueno, en principio, aí parecenos que é o parque que ten máis usuarios, que ten máis uso, e é importante dotar desa señalización que, insisto, a parte é obligatoria. E despois hai unha bella demanda dos usuarios, os pais que van ali cos meniños, que é dotarse dunhos baños públicos, uns servicios públicos, non? Todos sabemos que os meniños non son persoas adultas que controlan as súas necesidades igual que as controlamos nós, están a xogar e cando se acórdanse xa. Entón, todos sabemos que son ali os xardíns adyacentes os que soportan pois todas estas necesidades, non? E a nós nos parece que ten moi fácil solución. Ali está a Casa Mariñeira, que é unha instalación tamén municipal que ten uns servizos públicos que non sabemos por que razón, cando hai un momento destas urxencias de xa, por favor, deixame entrar aí un momento, pois, ás veces non deixan usalo. E a nos parecería que con moi pouca, con unha actuación pequena, pois podería dotarse dese servicio que, insisto, é moi demandado polos usuarios. Si esta cuestión da Casa Mariñeira vese que é difícil, inviável, que requeriría moito tal, bueno, hai outras alternativas fáciles que serían dotarnos ali de unhas instalacións móviles, hai opcións como vinculadas a un punto de venta, sei que agora, por exemplo, o quiosco do xardín está novamente sin uso, pois podría ser unha alternativa. Hai outras que por aí polo mundo adiante se levan, bueno, están en uso, non? De baños móviles autolimpáveis con unha monediña de 20 céntimos. Quero dicir, hai moitas posibilidades a estudiar, pero parecenos que sí que é unha demanda moi recurrente e que era bom darle saída. O socialista? Eu, a ver, xa vou repetir o mismo que dixen na comisión informativa, que cando poñan os teléfonos nos panfletos ou calquer panel informativo, por exemplo, do centro de saúde, que o poñan o centro de saúde, porque o último papel, bueno, tríptico que se nos mandou por igualdade, ven teléfono de interese, ven o cita previa, puxa aquí, puxa ali. Entón, para calquer actuación, sempre poñer os teléfonos os máis áxiles, os números, que dé máis axilidade e máis rapidez aos usuarios. Eu vou votar a favor. O Goberno ten a palabra do Concello de Servicios Municipais. Bueno, en canto á sinalización da normativa dos parques, evidentemente non hai nada que dicir, é obligatoria. Hasta ahora é verdad que hai distintos parques onde non está ubicada, xa se está pedindo orzamentos para dotar eses parques de estes panéis, ou aparte do que manda a lei, incluso si poden ir máis alá e utilizarse tamén para outras cousas. En canto a solución dos baños, é verdad que ali existe a Casa Mariñeira, hasta ahora está utilizándose como oficina de turismo. É verdad que ali hai uns baños, tal vez non sean os máis adecuados para o uso de cativos, que podan utilizarse de maneira máis ou menos cómoda, pero, bueno, sí que é verdad que ali existen uns baños e que ao mellor habría que mirar ben que solución se lle poden dar, non? Aparte porque habría que facer unha pequena obra para dividir a Casa Mariñeira ou ver que outros plantexamentos que xa estamos baraxando se poden facer, non? Neste caso, creemos que é algo que se está pedindo desde fai tempo, xa tempo nós estamos mirando un pouco que opcións vai haber, se poden facer. Ahora mismo, de maneira inmediata, o que estamos valorando é poñer de maneira provisional pois uns baños portátiles, non? Como os que se poden poñer ahora de cara ao verán na praia da Illa, por exemplo, e mirar que outras solucións de maneira máis permanente se poden facer a máis medio ou longo prazo, non? Hai que mirar ben a actuación que se pode facer, que utilidade se lle vai a querer dar a esa Casa Mariñeira, se vamos a querer seguir utilizando para máis cousas, se se pode utilizar para outras, pero, bueno, creemos que a reivindicación é unha reivindicación que está ben, que é necesaria, e vamos a votar a favor, e miraremos as distintas solucións que se lle podan dar
neste caso, a curto prazo, o máis factible sería pois, uns baños portátiles para ir mirando, estudando que outras actuacións a medio ou largo plazo se poden facer para facer algo un pouco máis permanente, non? Por parte do Grupo Popular. No, estamos también de acuerdo en la señalización, porque es algo básico de prevención y de riesgos y sobre todo que los servicios van diarios por la misma historia. Creo que lo que hay que tener es un poco de hacer un estudio, porque es algo, el sitio va a ser un poco complejo, pero yo sé que probablemente hay que ir a algo diferente más que la casa marinera. Bueno, eso se va a estudio. Algo máis? Simplemente agradecer o voto favorable da corporación e simplemente indicar que se se van facer eses paneis, se están en estudio, era bom que non se encargaran a empresas destas que os fan en serie, porque desgraciadamente non respetan o idioma propio da Galicia, a maioría delas. Hai neste concello moitas empresas que podrían facer esa señalización, esa cousa, por tanto, vamos, simplemente esa recomendación que o contraten empresas do Concello respetando efectivamente a lingua propia. Nada máis, agradecer a corporación. Votos a favor? Queda aprobado tamén por unanimidade. Pasamos entonces ao parte de control de órganos do Goberno. Se dá conta aos decretos da Alcaldía. E en canto a informes da Alcaldía, pois, queria comentar unha serie de cuestións. Algunhas delas xa foron anunciadas en prensa. A piscina municipal se lle solicitou á empresa Viaco, que é a actual concesionaria, en base a unha cláusula que está continua no seu contrato, que se prorrogue, remataba o 31 de xuño, que se prorrogue hasta o 31 de decembro. Por tanto, seguirá sendo gestionada por Viacua. Non temos que evitar ninguna partida orzamentaria, que iba a ser imposible para a piscina. E de aquí a fin de ano temos garantizado o servicio e tempo para ir preparando cal vai a ser a continuidade que lle damos entre as tres opcións que existe: a concesión, a prestación de servicios ou a municipalización. En base a isto, xa queremos ir preparando a piscina e temos unha proposta para sustituir, ainda que non é realmente sustituir, porque seguirá existindo a caldeira de gasóleo como auxiliar cando se estropee a caldeira que queremos instalar, que é de biomasa. Conseguiremos un aforro enerxético importantísimo, por lo tanto tamén en gasto e tamén medioambiental, porque se produce unha contaminación moitísimo menor. Existe a proposta de darle tamén servicio ao Colexio Salustiano Rieiras, para o que nos puxemos en contacto coa Consellería, e a proposta é que nos faríamos cargo do gasto enerxético de calefacción do colexio, a cambio de que les fagan unha chega inicial para colaborar na instalación da caldeira. Isto está en fase de negociación e esperemos chegar a ese acordo porque facilitará a posibilidade de instalar esa caldeira. Despois tamén quería comentar que xa hai avances no tema das modificacións necesarias no plan xeral para a Lei 2013 de estradas, que produce afeccións de hasta 15 metros nas estradas da Xunta, na C305 e na C302, e de ata 50 metros na autovía. Temos propostas sobre a mesa do que é necesario invertir e son bastante, digamos que inasumibles na súa totalidade por parte do Concello a día de hoxe, porque estamos falando de máis de 60.000 euros. Por tanto, todavía non vamos a poder facer frente a todo, pero sí que seguramente empezaremos en base a esa partida que había nos orzamentos de 12.000 euros para proxectos. Era a nosa intención utilizarla para empezar a facer isto. Tampouco podemos afrontarlo por agora. E tamén unha boa noticia, porque despois de insistir e insistir co director xeral da ASI e volver a falar cos técnicos e tal, pois temos a posibilidade de dar resolución a dos problemas puntuais que existen hoxe en día con dúas familias que están intentando construir unha vivenda e que teñen problemas con esta lei, e vamos a intentar darlle solución o máis axiña posible. Despois tamén comentar que estamos levando a cabo unha campaña en colaboración con Viacua na Ribeiriña para comprobar o número de vivendas que están conectadas ao saneamento e comprobamos para a nosa sorpresa que son moitísimas as que todavía non están. Por a súa parte, Viacua está facendo algo que exclusivamente do seu interés e non do Concello, que intentar que os que sí estaban conectados e disfrutando do servicio pois comecen a pagar. Aquí xa hai que dicir as veciñais, teño que dicirlo, porque queren retrotraer o pago a 4 ou 5 anos atrás. E, bueno, vamos a estudiar os casos e
realmente que se lle cobra quen realmente estuvo disfrutando do servicio e non pagaba, e que non se intente cobrar a quen ainda non o tiña, evidentemente. Por nosa parte, o que máis nos interesa é que as que non están conectadas e por lei, por obrigación legal, están a menos de 100 metros, pois se conecten. Isto é, para nosa sorpresa, atopámoslo en máis lugares do Concello e tamén detectamos pozos de bombeo que estaban sin funcionamento e que xa facía anos que se construíran e que nos tivemos que poñer en funcionamento, como, por exemplo, o da Ponte, no Maño, o do Instituto, na Granxa e algúns máis que non lembro agora, que pensamos que estaban en funcionamento e resulta que todavía nos fixeran os trámites necesarios con Fenoso, neste caso, para poñerlos en funcionamento e entregarlos definitivamente a Viacua para o seu funcionamento. Ben, hai unha moción presentada polo Partido Popular, que, como se informou ao voceiro, non se inclúe no orden do día como moción, pero sí que temos aquí como pregunta, porque xa houve varias mocións presentadas así, e a partir de agora, as que sexan preguntas, pois realmente as deixaremos para esta parte do pleno. E é unha pregunta que solicita información sobre as xestións realizadas pola Alcaldía en relación á construción do novo centro de saúde. Ben, se non se truxo aquí todavía nada referente a este tema, é porque non hai nada realmente todavía que presentarle nin aos grupos da oposición nin no pleno, hasta que estemos máis avanzados. A veces nos critica porque traemos cousas sin proxectos e sin orzamento, e neste caso se queda adiantar. Pois temos unha intención, que efectivamente cambiar a ubicación, como se mencionou antes no punto dos orzamentos a nosa portavoz, e é modificar un polígono a petición dos propietarios e habilitar ali unha zona dotacional onde construir o centro de saúde. Era un polígono que xa o plan xeral redactado e aprobado polo Partido Popular contemplaba solo dotacional, mentres que a opción do Partido Popular non era así. Nese polígono que eles querían facer o centro de saúde non había xa dotacional, e, sin embargo, neste sí está previsto, e, polo tanto, o acordo cos propietarios é moito máis doado. Ese terreno dotacional buscaremos a mellor opción dentro do propio polígono para os intereses públicos, os intereses do Concello neste caso, e tamén daremos resposta ás demandas dos propietarios, que a día de hoxe son 3 os mayoritarios, un moi mayoritario que ten máis do 50%, e que xa están de acordo en que facer na modificación. Tamén gustaría sinalar que sabemos que foi a primeira opción que tuvo o Partido Popular e non foi capaz de xestionar, e tuvo que recurrir, polo tanto, ao polígono que está ao lado do centro cemiterio, e, sin embargo, si estamos sendo capaz de xestionar, perfectamente de acordo cos veciños e veciñas. Nos falta, por suposto, o permiso da Secretaría Xeral de Urbanismo, que esperamos conseguir o máis axiña posible, porque onte mesmo Miguel Alamán, do Concello de Sanidade, e eu tivemos unha reunión co Consello de Sanidade e se nos manifestou que están esperando a que lle ponemos os terreos e que desde tan pronto podan consigan os orzamentos dos fondos FEDER, da Unión Europea, onde sexa, pois que están de acordo en construir o novo centro de saúde. Se será, por tanto, a nosa alternativa. E, repito, non hai todavía acordos, nin hai nada serio que presentarle todavía aos grupos da oposición nin a ciudadanía en xeral, pero cando teñamos, se presentará, cando este definido claramente as delimitacións dese polígono, se presentará para a súa aprobación. Comida dos maiores, anunciar que queríamos facer en xuño, pero co cambio de data das eleccións non queremos facer coincidir esa celebración, digamos, da xente maior do noso Concello con un período electoral, preelectoral, e, polo tanto, vamos a aviala ao mes de setembro. Non temos unha data fixa, pero iremos anunciando cando se produzca. Hubo moitísimas reclamacións por parte da xente maior de que preocupados de se íbamos a celebrar ou non este ano, pois darle a resposta de que sí, pero vamos a esperar. Non queremos facer nos meses de verán por motivos obvios ou se nos colle un día de moito calor, pois pode ser un inferno realmente o polideportivo. Anunciar simplemente que vamos a ter 10 socorristas este ano, 2 máis que o ano pasado, o cal en colaboración con os voluntarios e voluntarias de Protección Civil. Esperemos darlle servicio ás praias principais do noso Concello, incluir a maiores da Illa e Cabío, que eran a Lombiña, que eran as únicas que teñen este servicio ata día de hoxe, pois vamos a tratar de darlle tamén ao Areal, polo menos, e, se pode ser, tamén a Corna e ao Raposiños. Polo menos presencia de Protección Civil e intentar, aí Miguel se mira con cada preocupación, facer un diseño do cadro para os socorristas que cubran o maior número de praias posibles.
Recordar que estamos con unha campaña de recollida de alimentos e de outro tipo de material de axuda aos refugiados. Simplemente decir que se recolle na Casa de Raquel Soler, no Concello, no CAF, na biblioteca, e que colaboran, e desde aí pois, noso máximo agradecemento pois, a Asociación A Vila da Pobra, SOS Alhambra e Abras de Barbanza, que son tres entidades, tres ONGs que están colaborando con nos para este traballo e que esperemos que de esos proxectos que a ciudadanía pois, está respondendo. E, bueno, e agradecer tamén as persoas que participaron o domingo no acto que hubo con actuacións musicais no cinema. Nada máis que informes da alcaldía. Pasamos a mocións de urxencia, se hai alguna. Rogos ou preguntas? Sí. Eu simplemente, relacionado además con o que comentaba o señor alcalde en un momento, simplemente quería comentar que o Bloque Nacionalista Galego presentou no Concello o 5 de maio unha solicitude que viña da Rede Galega en apoio ás persoas refugiadas, solicitando unha serie de cuestións. É moi longo, non o vou ler, pero simplemente quería recordar que existe esta Rede Galega de apoio ás persoas refugiadas e que na comarca do Barbanza hai non se pode chamar asociación porque non está constituída como tal, pero sí que entre determinadas asociacións, grupos políticos, etc., hai como se chama? Unha plataforma, vale. Unha plataforma que está funcionando bastante ben e que está organizando actividades. Organizouse un campamento solidario en Ribeira e a próxima a actividade vai ser no Concello de Rianxo o día 3, se non recordo mal. Un momentito, perdón. No, perdón, no, é a xuntanza, o día 3, en que se está organizando un concerto solidario en Rianxo en relación coas persoas, o sábado 11 de xullo, coas persoas refugiadas, que participan entre outras organizacións, Veganos, Cobra e máis organizacións políticas e asociacións. Entendo que o rogo será que temos publicidade. Exactamente, nada, simplemente era comentar, pero aproveitando que eran robos e preguntas non hai ningún robo, a preguntar un comentario. Pero podemos dar publicidade desde os medios como o Concello. Efectivamente. Ben, pues rematamos así. Moitas gracias. Boas noites. Ahora llevas esto que la terra che il figlio hoy fue tremendo. Deixa que Bueno, Sarita, hasta mañana. Que che pasou ca batería? Na segunda murió enseguida. Estaban cargadas a E logo non o podes facer directamente como facían antes eles? enchufando. ¿Cómo no? Buscar otro adaptador. Pero bueno, ahora fue porque No tenías que cargar la batería. No, sí, estuvieron cargadas de hoy las dos. Pero es que con el... a lo mejor eso, buscar un Pero bueno, adaptador también puedo mirar para... por otra batería que la última no me conecta.
Pero bueno, dixera, sabía que tendría yo uno. Por Trae internet. a velar dunha batería. Igual no me vale, hay que mirar. Sí, bueno, es que Porque Canon es muy problemático. Claro, no vale con todo. baterías. La Nikon sí que vale todo, pero vale todo lo de la Nikon. Pero Canon le vale una sí otra no. Pero te vale, la que te cogió te vale. A mí me gusta más. La que te cogió te vale. La que te cogió es Canon, no hay Nikon. No, pero bueno, después sí que, como la puse a cargar mientras se paró, pues sí, ahora al final sí que pues se paró en eso, pero se escuchaba. Donde Miguel se quedaba A ver, no, tampoco. Para o que había que traer. Sí. Luego, sí, lo que tenía que ver. Bueno, María del Carmen, Sergio Rosales, no sé qué más, se van a entrar. Hasta luego, Sara. Chao.